Ola, moi boas, benvidas outra vez a unha nova entrega deste podcast Canto Conto. Hoxe son eu a que sae da miña órbita, sempre isto é na túa casa ou na miña casa. Neste caso estou en casa allea, estou en casa Richie Casás. Pero antes nin de deixalo dicir hola nin nada, vamos coa cabeceira. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez. Hola Richie, que tal? Moi boas, que tal, MJ? Que tal estás? Que ben que me abras aquí e me acollas na túa casa. Pois moi ben, eu encantado de ter visitas aquí. Esta casa é moi acolledora, sempre foi, xa cando vivía a miña avoa, e contan que cando vivían os seus antergos tamén era unha casa de acollida. E imos profundizar nisto, porque non estamos nun lugar calquera, é un lugar que encerra moitas cousas, e moitas cousas que ten que ver contigo e tamén ca túa traxectoria, por dicirlo de alguma maneira. Pero antes, bueno, eu vou te chamar Richie toda a entrevista, pero hai quen te coñeza por Richie Casás, ese é o teu nome artístico. Pero ti tes moitos nomes. Richie é o nome de batalla. Todos os músicos que me coñecen como Richie. Pero logo na familia eu son Marcos. O nome da familia, o nome no traballo, eu son mestre de primaria, son o profe Marcos. Así que Marcos é o meu nome no ámbito, digamos, serio. Despois para o ámbito foliada, Richie. Que isto é como os superheróis, non? Que teñen unha identidade dependendo do que estean facendo. E a mí facíame gracia porque cando te coñecín ao inicio dos tempos, igual daba con alguén que de repente tamén te coñecía e eu, sí, Richie, no, Marcos, e eu, non estamos falando da mesma persona, había aí conflicto, non? Hasta que descubrín que, es la mesma persona. Jova, pois gustaríame, porque si de repente, que me consta que hai xente, que hai compañeiros que escoitan este podcast, pero tamén hai xente pois, que non ten nada que ver coa música, porque ás veces os músicos somos moi de pensar que como que habitamos nun planeta no que todo xira alrededor de nós e todo é música e todo é o mismo, non? Pero hai mundo máis alá e hai xente que non ten nada que ver coa música e que tamén escoita este podcast. Entón, tanto para eles como para os compañeiros tamén, eu o primeiro que quería abordar contigo un pouco vamos poñer contexto de quen eres ti. Porque para min ti eres unha persona super importante neste noso conxunto de ecosistema musical galego, pero quen te coñece sabe perfectamente quen eres e da túa importancia, pero non eres, por así dicilo, non eres el frontman, por dicilo de alguma maneira, non eres unha persona que sexa, entre aspas, entre comillas, protagonista, non, ou que faga moito ruido, non, pero eres super, hiper, mega importante, non? Entón, eu quero poñer contexto precisamente tanto para quen non sabe nada de ti, como para quen sabe, pero igual non sabe moi ben da túa importancia. Entón, pois, escribí eu aquí nun papel, contexto, vida, obra e milagros. Entón, primeiro quería che preguntar, a ver, de quen ves sendo e de onde saes ti, antes de nada? Pois sou un rapaz da Coruña, criado na Agra do Orzán, un barrio populoso da Coruña, donde me fixen pouco a pouco músico e moitas outras cousas, porque, bueno, tamén son fisioterapeuta, cousa que moita xente... O sea, que o de fisio é verdad. O de fisio é verdad, é verdad. E fixenme músico na Coruña e grazas a intervención de moitos outros personaxes, os meus profesores do conservatorio, a xente coa que toquei en innumerables foliadas, coa miña avoa, que viviu nesta casa case toda a súa vida, foi emigrante en Inglaterra, e que agora pois son mestre de primaria, tamén no tempo libre fago música con moita xente, como ti, por exemplo,
ou como o meu colega Borja da Coruña co que vou tocar esta noite. Así que iso son. E, entre outras cousas, igual ti eres, dentro dos músicos que eu coñezo así máis cercanos, ti eres unha das persoas que coñezo que con máis xente tocou e con máis xente toca, o sea, porque ti tocas, é dicir, ti coñeces a moita xente, ti estiveches en moitas cousas e ti compartiches escenario e sigues compartindo escenario con moitísima xente. E para quen nos escoite e aínda non aterrice moito, só dicirvos que, pois mesmamente, todos os ventos que escoitedes que están nas miñas cancións, pero sobre todo os que seguro que coñecedes que é os de Ai de min, pois que sepades que isto é Richie en pura esencia. É Richie. O sea, eu a máis son unha namorada dos ventos, e Richie ten algo comigo e con todos os proxectos nos que eu te vexo participar, que é que máis alá do talento que tes unha capacidade moi grande de meterte pois eso, noutros ecosistemas, non? É dicir, a ti veño cheo, pois, por exemplo, cunha pajarada, unha canción, explícoche 4 cousas, e ti, a través da música, é moi fácil que entendas e compartas ese sentir, cousa que me parece moi complicado, que non sempre se consigue, e dende logo que non se consigue de forma tan fácil, non? Dende logo. Eres como moi empático, por dicilo de alguma maneira. Bueno, digamos que no eido da música, que é unha forma de comunicación, unha especie de linguaxe, pois ten moitos idiomas. E a min gustame moito aprender eses idiomas. Pois o meu encontro contigo, que foi moi afortunado, foi a través de Fran Amil, que é outro músico que coñecín nos Papaqueixos. Sí. Os Papaqueixos foi o primeiro grupo no que eu saín do conservatorio e empecé a tocar unha música que non era a música académica. E foi unha linguaxe, o primeiro idioma non académico que aprendín, non? A primeira jerga de la calle, del barrio. Ese idioma que tiñamos nos Papaqueixos, que creamos entre todos. Sí. Grazas a aprender ese idioma, pois púdeme xuntar con Alberto Bundi, por exemplo, un músico africano, co que tamén aprendín outro idioma, e despois Fran Amil empezou a compoñer noutro idioma diferente aos Papaqueixos, e despois chegaches ti que colaboraches nese disco dedicado a Manuel María, e ti convidáchesme a aprender o teu idioma e tamén creamos unha cousa nova, porque antes non tiñas ventos, e entón eu dixen, pois, que poden facer os ventos, que papel poden ter, pois collín iso que sabía de outros idiomas e apliquei a música que fas ti, non? Igual que hoxe vou tocar nunha festa xitana na Coruña, donde me aceptan porque eu aporto unha cousa especial ao seu idioma, pero tamén entendo o seu idioma, e a música como linguaxe permíteme transitar por todos eses idiomas, e en cada idioma encontras unha cultura e uns contos, uns refráns diferentes. Pois na música tamén encontras unha información diferente en cada cultura musical a que abordas. Sí, e é certo, cando nos atopamos ti e máis eu, que foi precisamente nesa, bueno, Fran Amil convidoume a colaborar nese disco e convidoume tamén a ir a algún que outro directo, eu lembro que aí foi onde coñeci moita xente, creo que foi a primeira vez. Se non foi a primeira vez, sería case a primeira que coñecera eu a Xurxo Souto. Eu xa coñecía a Pacolas, pero é dicir, é como que me atopei así con xente que eu dicía, jo, que guai, e o que molaba era que para min era de xente de, jo, esta xente xa toca, xa son profesionais e tal, e eu estaba empezando, pero ves que de repente eres acollida, non? Con total, que te acollen como unha máis, non? Entón tamén para mí foi moi especial que eses primeiros pasos foran con experiencias como esa. E eu lembro que cando te coñecín, pois, de ter unha conversa, pois que me facías preguntas, pois mítica conversa de coñecerse xente, eu tiña unha imaxe de ti como de moi serio, non? Porque, é dicir, para min daba unha sensación, que ben toca, e unha persona así super seria, como que me impuñas así certo respeto, non? E cando empecé co disco, que empecé con Paco Pacolas, non? A tecer ese disco de Cassandra, non? Que era o meu primeiro disco que iba a ser con banda, que ia a ser xa un pouco, pues, un paso importante de profesionalización, etcétera. Era como de, quero facer estes ventos.
vou falar con Richie, eu estaba como modo, notábame como se estivera traspasando unha liña, porque eu tiña como un sentir de eu son amateur, que lle vou pedir eu aquí a estes musicazos e tal, e jova, para min foi unha experiencia moi guai, porque ainda lembro como se fora onte, cando me sentei contigo para dicirche que viñeras tocar comigo, que tamén me parecía como si o Madrid fichando a Mbappé, sabes? Para min era, non vai querer, vai estar moi ocupado, que vai querer vir con MJ. E, jova, ainda compartimos escenario bastante tempo, e quen sabe no futuro, que xa sabes que eu dou moitas voltas. Claro. Para mí foi unha experiencia super guai, porque, ademais, algo que eu aprendi moitísimo de ti e sempre tencho moi presente cando teño dramas dramas ca música ou dramas en xeral, porque digo eu, ti como a Richie, sabes, digo meu, porque se cadra das persoas da miña volta que coñezo que máis paz emiten e máis paz transmiten, non? E gustaríame que me falaras un pouco precisamente, que para mí é unha das cousas que eu destaco sempre de ti, que é a túa forma de entender e a túa forma de vivir a música, non? Porque non, creo que ás veces a xente que igual temos outra visión ou estamos con outras cousas na cabeza, temos moita contaminación e moitas agonías. E pasamos de facer música porque nos gusta a agobiarnos e pasalo mal coa música. Pues claro, non se pode pasar mal coa música. Igual que non se pode pasar mal coa cociña, non se pode pasar mal cun deporte, non se pode... Calquera actividade que ti fagas ten que ter... non sei se os nosos ouvintes saben o que é o equilibrio de Nash. Para analizar un xogo, en teoría de xogos, aplícase a teoría de Nash a un xogo para saber se ese xogo ten equilibrio, se incita a xogar máis e máis. Entón, cando ti te sentas comigo e me chamas, bueno, hai que dicir que foi un discazo, ese discazo que recomendo a todos, que fixo Fran Amil, a voz do vento, para... Sí. Para a mesa, para a normalización, que dou un disco precioso, no que colaborei, está Paco Cerdeira, está Belentaxes, bueno, moita xente. E cando ti me convidas, é como cando de pequenos un veciño te chama á porta para que podes ir a xogar Marcos, ou podes ir a xogar MJ, pois sabes a xogar, e se ese día te divirtes, pois o próximo día é máis probable que ti xogues outra vez. Sí. Quer dicir que ten o equilibrio de Nash adecuado, non? Porque un xogo no que un sempre perde, pois acabas te aburrindo, ou se sempre gañas tamén te aburres. Pois cando a xente ten problemas coa música, eu vexo desa maneira, quer dicir que non está tendo un bon equilibrio coa música. E a música non é, como vos digo, diferente de outra cousa, diferente dun deporte ou da cociña. Eu estou en paz porque non me dedico profesionalmente á música. Que entón, onde está, claro. Estou en paz coa música. Cando eu empecé na música, bueno, a música sempre me encantou, sempre me chiflou, me levou moita idea, e desde pequeno eu cantaba na casa, cantaba fora. Empecé, a primeira vez que cantei en público foi no coro da parroquia, no que cantei un mogollón de anos, foi a miña primeira experiencia musical. Despois meteme no conservatorio. E no conservatorio empezan a chegar os complexos, unha especie de mística da música, enténdese moi mal a música desde o mundo académico. Enténdese dunha maneira moi romantizada, que, claro, leva a desengaños moi potentes. Moitas veces iso transmítense en diferentes aulas de música. Mira, eu veño do mundo da música académica, pero aquí, nesta casa, empecé no mundo da música tradicional da man da miña avoa. E o concepto é totalmente diferente. É unha ética diferente da música. Nas foliadas e na música xitana, por exemplo, que tamén vivo e viví moito, a música é un regalo que lle faz aos que están ao teu redor para promover esa paz que dicías ti, para promover, para que todo o mundo estea ben. Como cando a túa avó día de festa fai uns callos ou fai un biscoito, non? Faino por amor á xente que está ali, para que esa xente estea ben, que se sinta ben. Ese é o concepto que eu teño da música, porque o concepto que me deron no conservatorio só me levaba a un desengaño moi forte coa música, co público, co que se espera de min. Xa se me seca a boca só de pensar o que era unha audición no conservatorio ou un exame, porque claro, ao final de curso hai un exame sobre o que ti tocaches, e claro, aquí
nas foliadas a música é totalmente diferente. É un regalo que ti lle fas a túa xente, entón aí non cabe o nerviosismo, nin cabe certas aspiracións que se teñen noutros eidos da música, non? Por exemplo, na música, no pop, hai certas aspiracións de facerse grande, de ser número 1. Nunha foliada non, nunha foliada tocas para os teus. E para min o concepto da música a nivel escénico, pues, por exemplo, cando toco coa banda Xangai, que si temos que ter uns requerimentos profesionais para estar en riba dun escenario, pois tens que chegar puntual, nunha foliada non. Tens que estar para a proba de son, tens certas peaxes que pagar, non, para estar nese escenario. A min compénsame esas peaxes, teño ese equilibrio de nases, o xogo é divertido, mentres eu sinta que a música que fago é útil á xente que escoita. Que a xente que escoita quere esa música. Por exemplo, eu toco moito na rúa, que é un lugar que me parece dignísimo para o músico. É un lugar excelente para o músico, para testarse, para reaprender o que é a música e vivila dunha maneira sana. Ti na rúa tocas o que ti queres para a xente que pasa. E tes un compromiso ético de, primeiro, non molestar, porque hai negocios, hai xente a que non lle gusta a música, e ti tocas dunha maneira libre, pero a vez tes que ter en conta que estás facendo algo para os demais, estás regalándolles algo. Quen quere dache unhas moedas, e quen non quere non chas dá, non hai ningún problema. Pero ese compromiso ético de alguén que toca na rúa ou no metro ou nunha situación similar, a min reensinoume ou desintoxicoume do concepto que aprendín no mundo académico musical. Sí, é que eu, por exemplo, non formei parte dese mundo académico ortodoxamente, non, por dicilo de alguma maneira. Obviamente, algo tiven que aprender, nalgún lado tiven que aprender e de alguna forma tiven que mellorar e non foi caída do ceo, vale, pero non pasei por un conservatorio, por así dicilo. O nivel de complexo e de síndrome da impostora que tiven sempre foi bastante grande. É dicir, creo que eu, no meu caso, non, teño que ser consciente e humilde, non, de dicir, ostra, pois estou donde estou, fixen isto, pero eu que sei, Richie fai isto outro, ten estes coñecementos, pois porque pasou por isto, quero dicir, non hai que olvidar os planos, é dicir, que cada un fixe un camiño, non, que ten un porqué, non, chegache, o sea, por que ti sabes isto, por que ti sabes lo outro, todo ten un camiño, ten un esforzo detrás, pero é que ainda outro día lin, non, nas redes sociais pois por parte de un músico, pois que considero que ten moitos coñecementos musicais, estaba facendo como un análise, non, pois dunha xornada dun festival, non? E a forma de falar, o sea, casi que non tiña boas palabras para ninguén, é que nadie se salvaba aí, o sea, sabes? E eu digo, ata podo estar super de acordo contigo, pero por exemplo, falou dunha cantautora e dicía moi maja, pero non pasa da roda de 4 acordes, sabes? De 4 acordes non pasa, sabes? De como de... E eu dicindo, isto dilo porque pobriña é unha cantautora moi maja que está haciendo 4 acordes. Estáche contando algo con 4 acordes, non? Entón, que dirá dunha pandereteira, non? Que claro, non ten nin acordes. Que dirá? E digo eu, si che ven Manu Chao con sus 2 acordes a cantar Me gusta la Coruña, me gustas tú, vasme dicir tamén que pobriño Manu Chao que me está aquí facendo 2 acordes. Non, es que é outro estilo tal. O sea, creo que ás veces temos unhas pajaradas bastante importantes, sobre todo de ostra, por que ou que fai esa persona? É dicir, hai xente que é capaz de contar cousas moi profundas con 2 acordes, sabes? Ou de crear algo que che remova por dentro con 2 acordes. Hai quen sexa capaz. Entón, ás veces, eu polo menos, cando máis me empecé a complicar, foi cando menos lle cheguei á xente. Sabes? Eu ca luz prendida, co disco da luz prendida, estou moi orgullosa del, eu compliqueime máis en moitas cousas, non me arrepinto de complicarme, quixen dille evolucionar, e é cando menos lle cheguei á xente. Sabes? Entón, que non todo é, sabes, que decir, non quero con isto tal, pero sí que creo
estamos moi intoxicados e cando non é, por exemplo, ahora faz alusión ao mundo académico, pero cando non é un mundo académico é un mundo más media, non? Quer dicir, méteche eso polos ollos e pois, se non ten un ingrediente destes, xa non molas. E é super difícil un pouco, ás veces hasta hai que pedir perdón por existir, non? E é como rollo de, nin todo ten, porque non todo o que se fai está pensado ou está feito co propósito de, entre moitas comillas, triunfar, é dicir, a pretensión que podo ter eu facendo unha canción ou que podas ter ti non é, pois a ver se me fago rico e se triunfo, que toda a xente pensa que parece que estamos perseguindo iso. E para min, o sea, aí é onde empeza o problema, é que igual non persigo encher un estadio, igual persigo pois seguir tocando, que haxa un mínimo de interese, etc. Para min o problema, máis que o tema do éxito ou dos egos ou así, é cando te metes na roda de que de repente a música é parte do teu traballo do traballo que che dá de comer e che paga as facturas. Porque entón, si que aí notas como unha presión é como unha especie de roda, de bucle, non? E entras como nunha presión de pois teño que seguir dando concertos, cantos máis mellor, porque vaime a comida nisto. Pero que ás veces igual non che apetece dar concertos. Claro, entras na roda do hámster. Totalmente. E cando teño estas disquisicións sempre penso, porque miña avoa era avoa antes que música. Sempre penso na cociña, non? En preparar alimentos para alguén. Entón, ti podes dicir que quero eu coa música, encher un estadio, ou ir á televisión, ser o número 1 dos 40 principais. Non sei cal é o teu objetivo, pero ti pensa que toda música empeza como música nunha comunidade. Pois, por exemplo, as pandereteiras, non? Inda que as tanxogueiras enchan o Coliseum, a música que fan ven dunha comunidade. Sí. E agora mesmo a música que enche estadios é unha música sen raíz, unha música que non ven de ninguna música comunitaria. É unha creación de marketing, digamos. Sí. Entón, é de ilusos pensar que un rapaciño na súa casa cunha mesa de mezclas pode chegar a encher un estadio. Non depende diso. Depende, porque o que fan esta xente que enche estadios pode facer moita xente, pero a esa persoa escolleron nunha discográfica, nunha produtora. Claro. O seu discurso convén ao sistema, non di nada, non di unha palabra máis alta que outra. Entón, esa persoa, pois sí, vanlle dar a oportunidade de encher un estadio. Pero esa persoa non é moi virtuosa, nin ten un exceso de formación, que é algo que eu vexo no mundo da música un exceso de formación. A xente que me acompaña neste camiño son todo xente que está super formada, que sabe un montón máis do que logo demostra encima dun escenario. De todos estes problemas, claro, se ti pretendes encher un estadio, necesitas unha infraestructura detrás enorme. Non sei, necesitas ser Paris Hilton, que teu pai teña unha cadena de hoteles e che poña toda a produción necesaria para encher un estadio. Claro, eu abandonei eu xa nunca tive esa idea, pero abandonei a idea de vivir da música cando me din conta de que me estaba metendo na roda do hámster, que entón empezas a andar e chega un momento que xa non sabes por que estás andando, xa non sabes que queres facer. Tocar na rúa, por exemplo, dache unha cura de humildade, na que ti realmente ves a realidade, que estás facendo ti. Entón, transforma-o en cociña. Imagínate que colles unha furgoneta e faz un food truck e vas facer o prato que penses, se queres vivir da música, que che vai dar máis ingresos, que che vai deixar vivir, non? Teño un colega músico que inventou o ovo pan. Pan cun ovo fritido dentro, despois enchelo co que queiras, non? Sí. E iba polos festivais e vivía moi ben facéndose ademais é músico, facendo ese plato, ovo pan. Claro, se ti queres facer de repente unha cousa super elaborada, non? Como espuma de percebe fosforescente, claro, vai ter un público moi pouco público, non? Pode que teñas unha ou dúas ventas nun festival, pero non máis. Se tratas de facer comida basura, seguramente ti como cociñeiro te sintas que estás defraudando a xente, que non estás dando o que ti podes dar, o que
che gustaría darlle a xente. Entón, nese equilibrio que che falaba antes é onde tens que encontrar o teu sitio, ou eu encontrei o meu sitio na música. Na banda Xangai temos un montón de xente que lle encanta a música bravú, entón tocamos para esa xente e saen dos concertos super agradecidos e nos contentísimos de todo o traballo que hai detrás para levar eso a un escenario. Esta noite que vou tocar nun cumple dun colega xitano, pois é unha familia que se reúne e queren que fagamos festa. Aí non hai ensaios, non hai nada, simplemente chegas aí, tocar ritmo, que podan bailar, que podan divertirse, e xa está. Sí. E se vou unha foliada, a xente o que quere é música para bailar, coller unha pandeireta e tocar. E cando estás aí, cando estás nese equilibrio, non te plantexas se a música ten 4 acordes. Claro. Igual que cando estás no teu food truck, non te plantexas, que só estou usando 4 ingredientes. Que máis dá? Estás facendo algo bon polos demais, estás ofrecendo algo e os demais danche algo a cambio. E se estás cociñando para a tua familia, que non che van pagar, que máis dá? Vas facer as cousas o mellor que poidas, non vas cobrar, simplemente queres que estean ben. E non te plantexas se teño 20 ingredientes ou se teño 3. Queres que todo sexa da máxima calidade. Entón, en cada lugar onde estés musicalmente, tens que ver que equilibrio necesitas. Pois, eu hoxe pola noite necesito o meu saxo, e non necesito partituras, ni micrófono, ni necesito nada. Esa xente quere bailar, quere frases que sexan clariñas, quere que improvisemos, quere que o pasemos ben con eles, porque é un cumpleanos, é unha comunidade. Entón, en cada sitio tes que ter as túas referencias. Pero cando empezas a facer música e entras no mundo comercial, deixas de perder referencias. As referencias vachas dar ao teu produtor ou o que te contrata, estás moi lonxe da realidade da xente que te escoita. Pois non sei, cando fas unha xira mundial, vas por teatros, non sei, Luis Miguel estivo aquí nas festas da Coruña, non? Chega aquí Luis Miguel, non sabe nin en que cidade está. Non sabe para quen está tocando. Sí. Está tocando porque o seu produtor dixolle, colles este avión, vas aquí, cantas as túas cancións, e igual que Luis Miguel, os seus músicos. Claro. A xente que está poñendo son, poñendo luces, tirando cables, están ali facendo un traballo polo que che dan cartos e nada máis. Claro. Non tes unha razón e non recibes despois un feedback. Non hai esa... Entón a música esmorece, como unha planta que non ten luz ou non ten auga. E esa música que era a túa ilusión cando eras pequeno e disfrutabas, deixa de nutrirse, e deixa de medrar, deixa de... perde o equilibrio. E cando eu estou nunha música nun negocio que non ten equilibrio, dome conta moi pronto cando entro niso. Este verán, por exemplo, fun facer unha sustitución a unha orquesta de verbena. E claro, aí o equilibrio está moi para o lado de que hai que sobrevivir. Hai que pagar o camión, hai que pagar o sonido, hai que pagar a xente. Entón, temos que facer unha música sen raíz que a xente que está escoitando pues, quere ruido, máis ben, quere beber moito, ninguén vai aí pola música realmente. Van por outras guiados por outras intencións e non recibes ese feedback que recibes pues, nunha foliada, recibes o feedback instantáneo, que a xente se pon a bailar. Ou cando estás tocando pues, con Xangai, a xente abaixo está contentísima, nos arriba no escenario contentísimos, baixamos abaixo, tomamos algo coa xente que está, pasaron moi ben, agradecencho moito, ou vas a un festival, pois, o mesmo. Esa é a miña guía na música para non sufrir. Por iso non me dedico profesionalmente, porque cando me dediquei profesionalmente, eu viví 3 anos das orquestas, eu perdí ese equilibrio, deixaba de ser feliz tocando. Sí, tes cartos, pero tes moi pouco tempo, non desenvolves a música que tes dentro. Entón, eu prefiro, para traballar, prefiro calquera outra cousa, que non sexa a música, que quizás sexa a actividade que máis quero, que me dea ese cash, e despois poder ser totalmente libre a hora de facer a música que quero. Porque senón pode ser moi desastroso. Emocionalmente, persoalmente, socialmente, tratar de vivir de algo que queres tanto é moi complicado, moi complicado. Eu fuxo desa complicación. Prefiro ter un traballo convencional que me deixe tempo para facer música, e así é. Un traballo que disfruto tamén, encántame ensinar, ademais son profe de música e disfruto moito cos nenos. Disfruto moito non transmitindolles todo iso que ensucia a música. É dicir, nas miñas clases de música, os nenos, desde infantil hasta 12 anos, imos a disfrutar, imos a bailar, imos cantar, imos contar contos, imos disfrutar. Non ten ningún sentido que un neno de 12 anos
que non vai ser músico profesional, teña que saber o que é un compás, o que é unha corchea, é unha perda de tempo enorme cando ese neno pode estar disfrutando coa música, bailando, cos seus amigos, nunha roda, ou inventando un conto musical, ou mil cousas que se poden facer nunha clase de música, non aprender teoría musical. Sí, porque ao final asignaturas, non, como música, como outras tipo plástica ou así, é como de, aí están as asignaturas de arte e a xente que igual pois a súa vida queren camiñar cara outras cousas, pa que estou, entre comillas, non, perdendo o meu tempo con música ou perdendo o meu tempo tal, e ti, por moito que despois sexas de ciencias máis ciencias de todas as ciencias, ao final a música vai estar tamén aí, de alguna maneira ou doutra, gustarache unha cousa ou gustarache a outra. Ainda falaba outro día cunha coñecida do tema dos partes, de cando hai un accidente, sabes, bueno, cando chocan ou o que sexa, cando hai que dibuixar un parte, dicía, non, que importante aquí sería dibuixar un bo parte, non? E dicía, fulanito dáxelle malo dibuixo, e eu dicía, ves, por eso fulanito, aí é onde atopa o sentido de dibujo técnico e de plástica na súa formación. Para facer os partes do seguro. O día en que xixen solo para saber dibuixar un parte. Porque hai cousas na vida que hai que expresalas de alguna maneira. E ainda que cantes fatal, algunha vez vas cantar. E ainda que dibuixes fatal, algunha vez vas facer ainda que sexa un garabato. Entón, eu creo que todo ten o seu aquel, non? O que pasa é que ás veces somos moito de, como dicilo, de encorsetar todo, non? E precisamente antes falabas de linguaxes, non é, de idiomas, e a min gustaríame que un pouco nese concepto que me fales un pouco da viaxe entre, é dicir, ti fixeches o superior de jazz. De jazz, sí, na Coruña. E como foi esa viaxe entre o Richie que fai o superior de jazz con esa linguaxe que ao final é o jazz e que che aporta unha serie de cousas a Fuliada na Vila. Para poñer que nos poñas un pouco de contexto do que é Fuliada na Vila, porque sí, é algo que se pode escoitar, pero é moito máis que un disco. Pois mire, esa viaxe comezou en 2011, un treino conservatorio no superior de jazz, xa tiña feito o grau medio de clásico de saxo, non? Deixei o mundo académico moitos anos, eu pensaba que para sempre, ata que apareceu algo interesante na Coruña, que era este superior de jazz. Pareceu moi interesante por aprender un método de traballo, non polo estilo jazz en sí, senón polo método que ten o jazz, que é moi respetuoso con outras músicas. Aporta unha maneira de traballar con outras músicas que outros métodos non aportan. Por exemplo, a música clásica, non? Vas tocar un concerto de Mozart para clarinete. Aí ten que haber o número exacto de violíns, de violas, de violonchelos, contrabaixo, un clarinete e non pode haber nada máis. O sea, non pode chegar é dicir, vamos a meterlle pandereta. Non se pode facer algo así. É unha música cerrada que se ten que interpretar como tal. E outros estilos tamén. En cambio, jazz, que sempre bebeu de músicas comunitarias, pois, por exemplo, do blues urbano, que xa viña dunha música tradicional, que era o blues rural, e o jazz, que empezou sendo unha música comunitaria, bebeu de todas as músicas comunitarias que atopou polo camiño. Bebeu do samba, bebeu da música tradicional de todo o mundo, música africana, da música europea. Cando eu entrei no conservatorio, en 2011, non se fixera moito sobre a música tradicional galega, con jazz. Xusto cando eu estaba acabando a carreira, o meu profe Roberto Somoza e Pedro Lama sacaron un discazo que é a Orquesta de Jazz de Galicia, o proxecto que chamase FAME, donde facían co método jazz, con ese xeito de traballar, trataban as músicas tradicionais. Creo que eran 15 ou 20 pezas de música tradicional que les trataban con unha big band, instrumentos tradicionais, e aí vese unha sintonía moi boa entre a música tradicional e o jazz. Pareceme un discazo. Xusto rematando eu a carreira, 2015, descubrín as grabacións que fixera Dorothea Schubert en Galicia e que lle fixera a miña avoa, a Rosa Casás, que viviu nesta casa. Eu vivira as foliadas con Rosa aquí desde o ano 89, máis ou menos, 88, 89, que ela recuperou esta casa
reformouse despois de que ela estivera 20 anos en Inglaterra emigrada, e cando ela veu a esta casa volveu cantar con 70 anos. Volveu a coller a pandeireta, volveu facer foliadas, volveu imitar os veciños aquí a esta casa. Desde que eu vivira iso, miña avó morreu en 2005, eu non volvera escoitar a Rosa, non a graváramos nunca se nos ocorrera gravala. E descubrín en 2015 esas grabacións. Bueno, nun periplo que conto no libro Foliada na Vila, no que coñecín a Dorothy Schubart, e metínme no seu arquivo, puiden bucear aí a placer, demo en permiso para facelo, porque logo podemos falar do tema dos arquivos, que é unha teima miña. Sí. Pois gracias a iso fixen un disco co meu proxecto de fin de carreira que consistía en usar ese método do jazz para tratar a música que fixera a miña avoa, a música que fixera a Rosa. Formamos un grupo para facer ese concerto de fin de carreira e despois de facer o concerto, do que estou moi contento, pois fixemos un disco. E ese disco acompañeino do que iba a ser un tríptico no disco, con un par de folliñas para dicir de onde viñan esas pezas, pero que pouco a pouco se foi convertendo nun libro, porque había moito que explicar e moito do que falar. Sobre todo para comunicar, igual que se comunica coa música, pois coa literatura, eu quería comunicar coa miña xeración e falarlle a miña xeración de toda a riqueza que chegou ata nós. Por suposto, eu falo a miña xeración, pero directamente outras xeracións como a túa ou como a de meus pais leen o libro e tamén sinten cousas e comunícanme e dinme cousas cada vez que fago unha presentación, porque neste libro falo do papel que ten a tradición hoxe. Por que hoxe se sigue cantando e por que hoxe se sigue bailando en galego? Pois porque ten unha función, sigue sendo útil ao que queremos, aos nosos desexos, non? Dentro das funcións da música, pois, a cohesión do grupo é unha función que sempre estivo aí e seguimos necesitando cohesionar o grupo. Como cohesionamos o grupo? Podemos cohesionar de moitas maneiras, non? Hai familias que acaban as ceas de Nadal poñendo no karaoke cancións de Camilo VI. Perfecto, porque os cohesiona, porque é algo que coñecen e faille sentir en familia. Pero hai familias nas que sentimos a música tradicional dentro e síguenos cohesionando cantar esas melodías, e hai grupos de amigos que o fan unha foliada, e hai festivais enteiros como o Festival de Pardiñas en Guitiriz, que é unha foliada enorme con microfoliadas en cada esquina. A música tradicional segue sendonos útil para cohesionarnos, para estar xuntos, para divertirnos, para transmitirnos cousas, para dicirnos cousas que nunca nos diríamos de palabra, pero que só nos atrevemos a dicilas cantando, que é algo que ten a música cantada, que non ten a literatura escrita ou outro tipo de comunicación. Cando se reunían aquí nas foliadas os veciños con Rosa, aproveitábase para dicir cousas que non se dicían no día a día. E que se as dis cantando, caen mellor, sentan mellor. Pois esas cousas que só se poden dicir cantando, cando se deixa de cantar, como se din? Eu non coñezo maneira, non sei maneira de facelo. Seguramente haina, ou temos que descubrila. Pero desde logo que cantalas é unha maneira de dicilas hoxe en día. E por iso seguimos cantando. En cada presentación que fago de Foliada na Vila cantamos e pregunto a xente se queren cantar, porque pareceme moi interesante que a xente nos comuniquemos cantando. O que se canta dice de outra maneira. Din na Igrexa Católica el que canta reza dos veces. Non só que reza dos veces, sino que o xeito no que canta tamén di moito. Hai un subtexto na melodía que di moito, a veces moito máis que a propia letra. E mira que non falei dos acordes. Da igual, como se hai un acorde solo. En toda a música gregoriana non hai un só acorde. É unha música que ainda está hoxe entre nós cumplindo unha función. Se non se eliminou é porque aínda cumple esa función. A nos chegaron moitas cousas dos nosos avós e moitas rexeitámolas. Por exemplo, todo o que ven do mundo patriarcal, que estaba moi presente na vida da miña avoa, por exemplo. Sí. Todo iso, ainda que se transmitiu, non ficou e agora non o queremos, porque non cumple unha función. Non é, digamos, non é útil hoxe. Xa deixou de cumplir ninguna función. Non hai a ninguén a quen asoballar e deixamos de usalo. Incluso as coplas que transmiten esas relacións de poder xa non se cantan, ou se alguén as canta queda como moi... Isto como que rasca, non? Pois da música quedou, despois de peneirar, de cribar esa música, quedaron
miles de melodías que ainda se cantan hoxe. E ese proceso que fixen no conservatorio foi depurar, decir, que quero conservar, transmitir e seguir usando da música que facía a miña avoa. E prácticamente é todo. E transmitilo nun disco e falar diso nun libro, que é este libro do que falamos. É que, o sea, para min, xa de entrada, o que é o detonante, non? De como empeza isto xa me parece un pouco de serie de Netflix, non? Ti atopando a túa avoa, un pouco así... o sea, é un pouco... É que é xa máxico de por sí. E despois é curioso, o sea, porque eu sí que sabía moitas cousas sobre isto, pero non sabía que realmente a tua intención inicial era facer un tríptico e que rematou sendo un libro. Pero ás veces hai moito que contar, así me pasou a min co Inés de Castro, iba a ser un vídeo de 10 minutos e acabou de sendo unha mediametraxe. Porque ás veces aquí teño moita información interesante, isto non o podo quitar, pois mira, haberá que contala. E claro, aquí, é dicir, por unha parte hai unha viaxe musical, porque tamén é bonito, que tamén representa un encontro, non? Entre a túa avoa e ti, entre a tradición e o jazz, pero tamén entre ti e a túa avoa, non? Entón creo que é moi bonito. Tamén me gusta moito esa... precisamente esa, como se di, ese navegar, non, por diferentes linguaxes, esa capacidade de partir do jazz, non, pero leválo tamén á tradición, e de alguna forma unir mundos, unir xeracións e darlle un enfoque distinto, non? É dicir, esta obra que foi creada no seu momento, pero pois está a obra reinterpretada ca túa visión, etcétera, etcétera, non? Entón, para min iso é... non sei, creo que hai moita... que este proxecto encerra moitas cousas máis alá. O inicio do proxecto foi unha excusa, non? Os propios profesores dixeronme, despois de escoitar a exposición e o concerto, que merecía pena gravar un disco e explicar todo o proceso que expliquei no traballo de fin de grau. Os 4 primeiros temas, o valse, En la cárcel, en que me vexas e a Jota, sí que son parte dese concerto de fin de carreira que fixen, non? No que toquei pezas clásicas de jazz de Charlie Parker ou de Thelonious Monk, e na última parte do concerto toquei estas 4 pezas da miña avoa reinterpretadas e traballadas co método do jazz. Pero o resto do disco, as outras 10 pezas que hai, xa son pezas que fixen eu no proceso de grabación. E xa non son realmente jazz. Pois, por exemplo, o Nadal non se pode dicir que sexa jazz, o canto de Nadal, que non o toquei no exame, pero é un canto que recollo Dorocea, a miña avoa, dos poucos cantos de Nadal que están en galego, dos recollidos no cancioneiro, que eu só lle escoitei a miña avoa un par de veces e non puiden aprendelo. Aprendino grazas á grabación que fixo Dorothy Schubert. O tema Cuba, por exemplo, que é un tema de 10 minutos, que non é definible, é un espazo sonoro, non? Sí, é que é verdad, Cuba é un tema peculiar, é unha viaxe realmente sonora, sí. É o único tema que se corresponde cun capítulo no libro. Hai un capítulo no libro no que se relatan as últimas horas dun home que está morrendo en Cuba. Sí. Ese home é un tío ou tío avó da miña avoa, non o sabemos, Leonilo, que marcharon finais do século XIX a Cuba, que era a maneira que tiñan os pobres de emigrar, enrolarse no exército, ir á guerra de Cuba, despois de servir 3 anos ali, quedaban. Claro. Entón non sabemos que pasou con este home, non sabemos a onde foi parar, se morreu ali, se marchou a outro sitio, non o sabemos. Entón aí eu imagino que pasou con el, non? Claro. Ese elo perdido da familia que ven pola parte da meu pai, donde non quedaron homes. Todos os homes foron, digamos, expulsados da familia, de alguma maneira, non? Sí. Non houve homes. Eu pregúntome tamén como home que pasou con esa rama da familia, porque non hai homes, que puido pasar con eles. Entón, nese tema, que dura 10 minutos, é como unha especie de delirio dese home morrendo, e as cousas que el escoita na súa cabeza mentre está morrendo de malaria na Habana. Sí, jova, é que isto vai máis alá da música, é que isto a min evócame tamén moito ao espírito audiovisual, non? Porque cando faz un desenvolvemento así,
isto é moi de proceso audiovisual, sabes? Entón, por iso que digo, jova, que a música é moito máis e vai moito máis alá que esas 4 paredes, non? Donde parece que se pretende meter todo. Pareceme curioso, non? Isto que dis do canto de Nadal, de como yo escoitaches algunha vez a tua avoa, pero non puideches, por así dicilo, quedar con el, non? É dicir, ata que chegas ás grabacións de Dorocé e dis, anda. Aí está. E aí está. Faime especial tal, porque, é dicir, eu sempre digo, a hora que a nosa música tradicional está pois polo menos posta en valor, non? E está de moda, por dicirlo de alguma maneira, non? E está posta en valor e está se mirando moito para ela. Eu teño como unha sensación que non sei se é xenética ou... Eu aquí creo que entra algo de ciencia e química, creo que entra, non? Que eu sí que... É dicir, considérame tan galega como a portuguesa, non? Pero sí que non teño... Sabes cando empezas a escoitar a música, unha pandeireta ou así, e hai algo por dentro que se te remexe, sabes, notas como un tal. Pois a min pásame máis que a música tradicional portuguesa. Non sei, ainda hai pouco estiven escoitando ranxos, o ranxo de Perusiño, que había tempo que non podía ver, e pásame, sabes, ese rollo que, como que algo que che entra así polo estómago, pásame máis co folclore portugués, non? Cousa que, por exemplo, miña irmá sempre foi moi talentosa na pandeireta, no baile galego, tal. Eu creo que isto é xenético, esta é a miña teoría. Eu a min que nadie me quite desto. E, agora que falas do canto do Nadal, faime lembrar un pouco que me pasou a min co Hora Aperta, non? Do que fixen, pois, unha versión recientemente, e, basicamente, esa canción é de escoitala, pero un par de veces, sendo pequena, ao ranxo de Perusiño, que ainda hai pouco puiden verificar, non? Que me apetecía verificalo para ver se era todo un delirio meu ou que esa versión, o sea, esa forma de cantalo que eu tiña na cabeza tan metida, só lla escoitar a eles, o sea, porque ademais é o que sucede, como en todas as músicas tradicionais, que igual hai unha canción que aquí nesta zona cántase desta maneira, nesta outra fais unha alteración na melodía, este tipo de cousas, non? Depois eu fixe unha versión un pouco a miña maneira e incluso fusionando, non? Como as dúas melodías que hai e era compatible e tal. Pero é como esa maxia, non? Que ás veces hai que diste, isto só lo escoitei unha vez, pero de repente hai unha conexión, non? E dai nacen máis cousas, entón pareceme moi máxico o tema do canto do Nadal e gustaríame, se che apetece a ti, que nos contes non só esa maxia, non? De atoparte con esas cancións, sino do que pasou despois, / abrir o melón do arquivo. Si queres, claro. Bueno, mellor cantamos. A Virxe María. Pois mira, o arquivo foi unha peripecia tamén descoberta grazas aos amigos. A Dubi, que é un grandísimo gaiteiro da Coruña, a Luis García Corral, de Tiruleque, que foron os que me introduciron na música tradicional, digamos, fora da miña familia, non? Fora da miña avoa. Que me levaron as primeiras foliadas, que con Luis eu iba a buscar a Luis a Xacarandaina, cando Luis salía de clase de gaita. E claro, eu ali sentado nun pasillo, cunhas pandereteiras no oído dereito, uns gaiteiros no esquerdo, diante tiña xente bailando tradi. Eu dicía, buah, que pasada esta xente, non? Mola moito o que fan. Eu sabía o que facía a miña avoa, pero moitas veces non relacionas, porque son melodías distintas, e despois no lugar empezaron a aparecer, Mercedes Peón empezou a levar pandereteiras e gaiteiros, e aí eu enlacei o que facía a miña avoa, porque eu de miña avoa non tiña ningún enlace con ese mundo directo, nin había máis veciños aquí que cantasen, máis que Rosa e Adolfina. Adolfina é a tía de miña avoa que vivía aquí enfrente. E foronme levando, un día apareceu un tomo do arquivo do Cancioneiro Popular Galego de Dorocé Xubar na casa, e había unha foto de Rosa e Adolfina. E claro, a cabeza estóupache, porque dis, pero que fai aquí miña avoa? E a Adolfina, que non sabían ler e nin escribir, a Adolfina era analfabeta, e morreu así.
que fan este libro. Entón empezas a investigar, isto con 12 ou con 13 anos, empezo a investigar que libro é este, Dorothy Schubart, quen é, non tiña ninguna referencia, además nun mundo no que non había Google, mira ti, quen é Dorothy Schubart? Imposible sabelo, a non ser que atopes pola rúa. O sea, imposible saber quen é Antón Santamarina ou o que é un cancioneiro, porque eu tampouco sabía o que era un cancioneiro, nin como se fai un cancioneiro. Pois, pouco a pouco fun sabendo que hai xente que se dedicaba a ir, e se dedica, a ir polas aldeas, recollendo, o sea, entrando na casa da xente, grabando a xente. Despois esas grabacións van a unha asociación, como era Xacarandaina, non? Xacarandaina facía así. Este proceso aprendino con Olga Kirk e Pablo Díaz, de Donaire. Explicáronme, puxeronme vídeos no ano 2000 aproximadamente de como era unha recollida. E dixen, ostras, o sea que de aí ven un cancioneiro. Hai que ir casa por casa, preguntando a xente, grabando a xente, despois recoller isto na asociación en Xacarandaina, por exemplo, montar ese baile, esa cantiga, esa peza de gaita, un currazo tremendo. Nos anos 2005 ou 2006, que morreu miña avó en 2005, empecé a pensar, haber algunha grabación de Rosa cantando para este cancioneiro? É dicir, esta Dorothy Schubart faría grabacións? E foi Dubi que me confirmou que sí, que ten que haber grabacións en algún sitio, porque estes cancioneiros vendíase con cintas de cassette nos anos 80, así que ten que haber algunha grabación en algún sitio. Entón, investigando, preguntando, indo a cursos, dixeronme, pois sí, hai unha grabación, unha copia que dixo Dorothy no Arquivo Sonoro de Galicia. Estupendo. 2015, 2014 contactei co Arquivo Sonoro, falei con Cristina, que é unha magnífica profesional que está a cargo do Arquivo Sonoro. Bueno, o Arquivo Sonoro non penses que é un edificio en Santiago, non, é unha mesa que está nun pasillo da Biblioteca do Gallás. Ese é o Arquivo Sonoro que temos en Galicia. Esa persoa que está aí é a encargada de xestionar todo o Arquivo Sonoro de Galicia como pobo, é dicir, é encargada de xestionar os discursos de Otero Pedrallo que están grabados, as grabacións feitas a Castelao, todo o que hai grabado en audio está ali, non o grabado en vídeo que está en outro sitio. E tamén todas as recollidas tradicionais que a xente donou a ese arquivo sonoro. Claro, é imposible que unha persoa sola xestione todo iso. E a política de préstamos, por chamarlo de alguma maneira, pois digamos que non hai unha política de préstamos realmente. Eu contactei con ela, localicei que discos, porque Dorothy deixou ali 248 CDs de grabacións que fixo entre os anos 76 e 81. Despois de localizar Comarca de Ordes, discos número 5 e número 6, que aí onde estaban as sesións que Dorothy fixo aquí, no ano 80, en marzo, con Rosa e con Adolfina. Cristina traeche eses discos, súbeos desde o almacén, traechos a esa mesa que está nun pasillo, metes eses discos nun ordenador e cuns cascos podes escoitalos. Entón, por primeira vez en 2015, escoitei a Rosa desde que morrera en 2005, claro, con vaguas nos ollos dicindo, ostras, que vaya documentazo. O sea, 1 hora e media de Rosa e Adolfina cantando en plenas facultades con os 60 anos no ano 80, cantando todas esas melodías que ademais no disco de Fulia da Navila tedes 6 desas pistas das que grabou Dorothy, as pistas orixinais. Claro, saco un pendrive 2015 porque digo, ostras, genial, vou facer o meu traballo de fin de carreira sobre este tema, vou levar isto ao meu pai para que escoite a súa nai cantando, genial. Entón, é cando Cristina, que ten moito ollo, dime, non pretenderás levar eses MP3 para casa? Entón, eu avergonzado, dixe, non, claro, non, que teño que facer para escoitar isto na casa? Díxome, pois mira, non se pode, non se pode sacar este material de aquí. Claro que diga a cadros, como dicindo, pero esta riqueza inmensa que tedes aquí, porque está en miña boa, pero hai outras 585, porque son 586 informantes, as que ten só o arquivo de Dorothy Schubart, hai outros 585 persoas, aboas de alguén, que están aquí metidas neste arquivo, e non poden sair nunca. Non van poder sair nunca deste arquivo. O sea, hai que vilas escoitar aquí con cascos, nun pasillo dunha biblioteca. Díxome, a única maneira que podes sacar algo de aquí é co permiso da autora.
Pero, é que iso é, o sea... bueno, para empezar, quen é a autora? Quen é a autora? Quen é a autora? Da música que cantou miña avoa no ano 80. Claro, quen é A ver, a autora da grabación é Dorothea Schubart, sí, non? pero a autora... A editorial era a Fundación Barrié. A autora, Dorothea Schubart e Antón Santamarina. Eu quedei, claro, quedei coas mans atadas, porque estaba aí a voz da miña avoa, pero eu non podía facer nada máis que vir escoitala ali, como quen vai peregrinando ao Monte Gallás, a escoitala ali unha horiña cos cascos cada semana. Sorte e peripecias da vida, resulta que Dorothea iba 2 veces ao ano ao Museo do Pobo Galego a revisar outro arquivo que ten ali, o mesmo arquivo, unha copia que está ali tamén. Bueno, Carme Campo, traballadora do museo, dime, pois creo que Dorothea ven aquí, e creo que é unha señora de pelo branco que ven aquí 2 veces ao ano. Entón, escribí unha carta para Dorothea e dinlle a Carmiña para que, si ves a esa persoa de pelo branco no museo, dalle esta carta, por favor, porque necesito o seu permiso para sacar isto do Monte Gallás, leválo a casa, compartilo cos meus músicos e formar un espectáculo para o meu fin de carreira. Con tan boa sorte que en maio de 2015 chego de traballar e teño unha chamada perdida dun número que non coñezo, respondo a chamada e era Dorothea Schubart, que estaba viva, estaba en activo, estaba de acordo con contactar comigo, porque podría ser que non. Sí, totalmente. Moitos outros foi imposible. O sea, Gustav Henningsen fixo as súas grabacións aquí e despois non quixo saber nada, dixo, tomade, non me molestedes, o sea, fixo iso nos anos 60, voume a Suecia a vivir, non me veñades con contos. Efectivamente, Dorothea estaba interesada en coñecerme, en volver aquí ás casas de Rosa e Adolfina, e fixemos unha festa para Dorothea aquí, veu a traballar, porque veu coa súa grabadora a traballar, a escoitarnos, meu tío cantou para ela, bueno, fixemos unha festiña para ela. Ao final da velada, así tímidamente, dixenlle, mire, necesito a súa firma neste documento para poder sacar. Díxome moi enfadada que ela non doara o seu arquivo ao Consello da Cultura para que tivésemos que ir detrás dela pedindo firmas. Que ela doou ese arquivo porque é dos galegos. Ese arquivo é unha foto da música galega durante eses anos que ela estivo aquí. E que ela doou ese arquivo para que estivese disponible a calquer persoa que queira consultalo, sacar calquer cousa, fotocopiar, escoitalo, etcétera. Bueno, firmoume o documento con ese documento volvín ao Monte Gallás, volvín ao pasillo da biblioteca, volvín onde a Cristina, e claro, dixenlle, Cristina, conseguín o sea, pois esme as 12 probas de Hércules meses despois cheguei con papel firmado da autora. Bueno, claro, díxome, pois mira, teño que deixarte sacar todo, porque además Dorothea dixo que non só o arquivo sonoro, sino todo o arquivo, porque Dorothea escribiu moito sobre as súas recollidas, e Dorothea sacou un montón de fotos das súas recollidas. Sí. E nada, así foi como conseguín sacar uns MP3, uns arquivos MP3, porque eu non pedía sacar as cintas originais de Dorothea. Claro. Pedía uns arquivos MP3, conseguín sacalos dali e utilizalos. Bueno, eu quedei con esa autorización para ir ao arquivo sonoro e sacar calquer cousa dos fondos de Dorothea Schubart. Pero que hai moitos máis fondos no arquivo sonoro. Mini e Mero deixaron cousas ali que recolleron nesta comarca, na zona de Mesía, recolleron a xente cantando, pois cantos de Nadal, por exemplo. Sí. E teño que tamén ir detrás de Mini e de Mero para pedir unha firma para sacar un arquivo para ensinalo nas miñas clases de música aos nenos. Agora, por exemplo, que dou clase en Teixeiro, hai cousas grabadas ali. Teño que volver a requerir a firma da persoa que recolleu eso para que unha institución pública como é o Arquivo Sonoro, que depende do Consello da Cultura, lle ceda a un mestre de primaria esas grabacións dos avós e dos bisavós deses nenos. É ridículo hoxe en día. É totalmente ridículo ir a andar a procurar firmas de persoas que xa están moi maiores ou xa non están. É que aí onde está, porque ti tiveches esa sorte, pero Dorothea xa marchou. Dorothea marchou, por desgracia, e calquer persoa que queira sacar algo de Dorothea xa non pode. As normas do arquivo impídenllo. É unha política do arquivo, non é política que tivese Dorothea. Pois actualmente as cousas están así.
é unha cousa que eu denuncio especialmente nunha institución pública. Sí. Nunha institución como o Consello da Cultura non é posible que funcione así. O sea, non ten ninguna explicación, é indecente que o patrimonio de todos estea nun almacén onde só se pode ir a ver. Claro, No. como se fora un museo, Claro. por dicilo de alguma maneira. E hoxe en día que hai maneiras moi doadas de poñer ese arquivo a disposición de todo o mundo, cando digo todo o mundo, desde Australia hasta aquí. Sí. Por sorte, o APOI do Museo do Pobo Galego está facendo un traballo nese sentido. O APOI é o Arquivo do Patrimonio Oral da Identidade, é un arquivo aberto no que non todas as non todo o que lle recolleu Dorocé, porque van pouco a pouco. Dorocé recolleu moitísimo, miles de coplas e de melodías. Estáse poñendo en liña, claro, cunha previa análise e indexación por diferentes criterios. Sí. Que podes buscar. Pos no buscador do APOI jotas que falen do liño da provincia da Coruña, pois salenche todas as jotas que falan do liño da provincia da Coruña, as letras, as músicas, a quen se lle recolleu, en que lugar, etc. Ese traballo está facendo unha institución, bueno, é unha fundación, un patronato, pero a Xunta de Galicia ten un montón de fondos que non está poñendo en aberto. Hoxe en día é máis fácil acceder a fondos que están na Biblioteca Nacional de Madrid, que xa as puxo en liña, puxo moito do que ten de música galega en liña, ou na Fundación Joaquín Díaz, que puxo música galega en liña xa, que no Consello da Cultura Galega. Por que non están xa en aberto todos os discursos que se lle gravou a Castelao? Por que non se poden escoitar xa? Non é necesario unha gran infraestructura. Colgaos en YouTube. Fai unha canle que se chame Patrimonio Galego Castelao. E aí tes todo o que se gravou a Castelao. Todos os audios que hai del. Pois así con todos os fondos que hai en ese arquivo, en moitos máis arquivos, tamén arquivos audiovisuais, que non están disponibles. No arquivo sonoro explicáronme que encontráronse con que cando cedían cousas, no outro momento do arquivo, había xente que se aproveitaba, que as publicaba, que se lucraba, etc. Moi ben. Vai contra esa xente. Claro. Vai contra esa xente legalmente, pois denuncias a esa xente ten que responder polo que fai. Pero non podes furtarlle, non podes roubarlle a xente, ao pobo galego, todo ese arquivo que hai da súa propia cultura, gravado desinteresadamente por miles de persoas que son as nosas aboas, as nosas bisaboas, nas aldeas, gravado con total xenerosidade por esa xente. Que se vas a unha recollida e despois gardas todo iso na tua casa, de que sirve ese esforzo do paisano ou da paisana que cantou para ti ou que tocou para ti? Para que ello estás pedindo ese esforzo? E que ao final é poñer toda esa cultura baixo terra, baixo a alfombra, porque nós porque temos esta sorte, por dicirlo de alguma maneira, de que agora en Galicia, pois, é dicir, houve por así dicilo, un boom, non, vamos dicilo así, arredor do tradi, pois dunhas maneiras ou doutras, pero hai como un valor especial, non é como collemos unha consciencia especial do que temos, de valoralo, etcétera, etcétera. Eu, por exemplo, sí que vexo que en Portugal a xente máis ligada ao tradicional ou ao folk din que teñen envexa de Galiza, non? De como en Galiza, non, este momento no que estamos, etcétera, etcétera. Que sucede? Precisamente, esa xente que di que ten envexa é un número de persoas que non é pois tan grande como agora mesmo aquí en Galiza, que sí que teñen ese mimo por esas cancións, están intentando facer que mantelas vivas, adaptándoas un pouco pois a súa forma de facer, etcétera, pero mantelas vivas. Mesmamente, eu cando quixen facer o Hora Aperta, pois un pouco vinme desexeime. De feito, quería a letra e ti mira hasta que punto que tiven que ir ao ranxo folclórico, pedir a letra, ou pensando, teñen ali un cancioneiro cas letras. Non, que me pasaron que a que solía cantar escribiu-ma a man, que non tiñan nada escrito. E eu digo, é que mañá morre a xente, e eu de onde saco a letra? Sabes, ou non tes nada. Entón, quero dicir, hasta que punto son importantes estas cousas? Entón, eu sí que é certo, e aí xa falo dende un pouco unha visión profesional, non, do audiovisual, podo entender, non, ese mimo e ese celo que ven dado de
pois, ás veces, pois, prácticas feas, non, arredor destas cousas, é dicir, unha cousa que eu poida acceder a algo que é patrimonio e outra cousa que eu faga pois cousas que non debo con iso, pois intentar lucrarme ou facer cousas que tal. Que pasa? Pagan xustos por pecadores. O que hai que facer é invertir esforzo. Sei que é difícil, sei que non é así tan tal, pero hai que invertir esforzo en ver cal pode ser o mellor mecanismo de que todo eso estea libre, circule canto máis mellor, porque o interesante diso é que os coiten e que os coiten moito e que calqueira chaval dende o seu ordenador, porque un chaval que ti lle digas mira, hai un arquivo tal, a priori non vai ir correndo a Santiago ali a facer todo este xogo este parchís que fixeches ti, a gincana, que é verdade, que é a gincana de Richie próximamente en Netflix, non te digo máis. Pero esta gincana toda que realmente que, é dicir, ti, o sea, eu flipo porque aquí había, o sea, datos que eu perdín polo camiño, eu sabía cousas soltas, pero ahora o que me dis de intentar contactar con Dorocé ou de facer a festa ou de tal, o sea, ti tens que facer realmente, o sea, dar 80 voltas para conseguir o papel, para ir ali, para tal. Entón, é dicir, é o que dis ti, sei que é difícil, pero igual onde hai que poñer o esforzo é en ver de estar ao loro de que non pasen cousas que non deberían, estar ao loro de tal e como así eu, pois meto nun disco meu unha canción que non é miña, pois rapidamente me ven as GAE ou quen sexa ou a propia plataforma a decir, chavala, isto non é teu, non o podes comercializar. Pero claro, este tipo de cousas, que é eso, la autora, quen é la autora? La que donó el tal, sí, es la autora de la grabación, pero quen é a autora? Claro. E é patrimonio. É patrimonio. E cando alguén recolle fai firmar ao informante unha cesión de dereitos, é que a música comunitaria ten estas cousas que non encaixa nos esquemas da música comercial. Claro, aí está. Non encaixa neses esquemas, porque miña avoa non é autora desa música. Pode ser autora porque inventou algunha das coplas que canta, pero nin sabemos de que coplas, nin de que non, nin tampouco é autora da música, aínda que ela transformou a melodía ao seu xeito. Non hai un autor na música comunitaria. Hai unha música que se transmite de xeración en xeración e con cada transmisión pois ten mutacións e esas mutacións vanse acumulando e así é como evoluciona a música comunitaria. Pero claro, quen é autor desa... O sea, non hai un autor. Non hai unha estrutura que a música comercial sí que ten, pues, calquer canción de reggaetón ten 5 autores, 4 produtores, 40 representantes, etc. Na música comunitaria non. Entón, como a música comunitaria non entra neses esquemas, é moi difícil nas institucións acceder deste xeito, cumplir os requisitos legais, digamos, para acceder a esa música, porque non ten autor e non ten permisos. O sea, a xente que grabou a miña avoa, por exemplo, Dorocé, non fixo firmar a miña avoa un documento de cesión de dereitos de, non sei, do que estaba cantando. Nin cando lle sacou as fotos de dereitos de imaxe. Non firmou nada. Fase todo de boa fe. Claro. E o que pido é esa mesma boa fe hoxe en día. Sí. A ver, a mí tocoume a lotería. Tocoume unha lotería moi grande porque Dorocé grabou a miña avoa. Esa é a lotería, non outra. Porque como miña avoa había, e hai, miles de avoas en Galicia e en Portugal. E en todo o mundo. Miles de avoas que cantaban na súa casa para facer felices a súa familia. A miña potra, a miña lotería foi que Dorocé veo aquí un día, parou no apeadeiro do tren coa súa grabadora e grabou a miña avoa. Eu teño unha grabación por esa razón. E puiden gravala, sí, pero cando estás de festa non se che ocurre coller unha grabadora ou un papel e lápiz e poñerte a escribir unha letra que está cantando a tua avoa, porque queres estar aí de corazón, estar ao 100%. E como eu sabía, é como se sabes que debaixo dun edificio que acaba de caer por un terremoto hai un billete de lotería. Entón, esforzaste por sacar os escombros e recuperar o billete. Entón, eu sabía que había un billete no arquivo sonoro de Galicia, que era a voz da miña avoa. Entón, por iso fixen ese esforzo. Por iso fixen a gincana. Por iso esperei meses. Por iso fun a por Dorocé. Por iso preparei unha festa aquí. Por iso lle pedín a firma. Por iso volvín outra vez ao arquivo sonoro coa firma. Pero a un mestre de primaria que queira ensinarlle os seus alumnos que se cantaba en Mesía no ano 75, non vai facer todo iso. Se non lle pos fácil, non o vai facer. Entón, o que reclamo das institucións públicas que teñen esa responsabilidade é de que poñan esa documentación ao servicio da xente que creou, que é o pobo galego, somos nós. E igual que se fan iniciativas deste tipo no Consello da Cultura Galega e en outras institucións
do goberno autonómico ou do goberno central. Fanse esforzos económicos, de persoal, de dotación, para poñer en valor 1000 cousas. Hai que facer un esforzo xa para poñer isto a funcionar. Xa. Non podemos esperar máis no ano 2024 a ter centralizada unha páxina web na que estea todo ese arquivo indexado. Non sei o que fai falta de orzamentos, pero hai xente que fai isto na súa casa, coa súa música. Eu, na miña canle de YouTube, colgo as miñas cousas e non necesito moita infraestructura. Xa, no, a ver, eu creo que non é unha cuestión de diñeiro, sinceramente, sabes? O sea, se estivéramos falando de outras cousas, diríache, igual somos moi pretenciosos, pero non... Neste caso non é unha cuestión de diñeiro, neste caso é unha cuestión de vontade e xa, reitero, eu entendo que non é todo así tan fácil, pero creo que ás veces é cuestión de buscar a forma e buscar a fórmula, que cando queremos ben que a buscamos e que a topamos. E creo que precisamente este ano, igual é bo ano para reflexionar alrededor diso, é ser un pouco coherentes con nós mesmos, no sentido de este ano as letras galegas, que me gustaría que o explicaras ti, porque é mellor que o expliques ti que o explique eu. Este ano as letras galegas vanse nos encher moito a boca, pero temos que ser consecuentes con ese enchimento de boca, que non se quede só en letras gallegas e despois seguimos como sempre, non? Efectivamente. 2025 as letras están adicadas ás cantareiras, en xeral. Personalizouse en seis cantareiras. Entre elas, Rosa, miña avoa, Dolfina, a súa tía, Eva Castiñeiras, que era de Muxía, e as pandereteras de Mens, que son tamén daqui, de cerca de Muxía, de Malpica. E esas mulleres, digamos que personalizan a homenaxe á música tradicional, a música cantada tradicional, que estivo pois durante sempre pola cultura mainstream ou a cultura, pois chamémoslle a Rosalía o mainstream da súa época. Non se falaba das cantareiras. A figura da música tradicional era o gaiteiro. É verdade. Rosalía cantalle o gaiteiro, e Castelao fala tamén do gaiteiro, e todos os escritores, escritoras e poetas falan da figura do gaiteiro. Esa é a figura, o tótem da música tradicional na nosa cultura popular. Das pandereteras non se falou nunca, porque eran mulleres, porque non eran profesionais, porque cantaban para a súa familia na súa casa, porque pois non tiñan ese prestixio social. E a Academia tivo a ben pois mudar esa situación e adicarlle a estas mulleres que transmitiron coas súas cancións, transmitían non só idioma, sino que transmitían cultura, transmitían contos, refráns, un montón de cultura tradicional, de transmisión oral, inmaterial polo tanto, pero que foi a que mantivo vivo o idioma durante moitos séculos, esa cultura falada tradicional. Pois adícase a estas mulleres e, efectivamente, as nosas institucións de calquer tipo, centrais, autonómicas, municipais, de calquer tipo, as nosas institucións teñen algo que facer urxentemente, algo urxente e a vez importante, con todo ese patrimonio. Eu reclamo que estas institucións dediquen esforzo, moitas veces esforzo de persoal ou económico, ou eu non crearía máis institucións sobre a música tradicional. Hai institucións, por exemplo, no Consello da Cultura está o arquivo sonoro, pois dótese a ese arquivo sonoro de persoal, con horas dedicadas, porque só hai unha persoa ali atendendo correos electrónicos, chamadas, etc. Non dá abasto. Claro. É unha persoa super competente, super profesional, pero é imposible que faga todo o traballo. Claro. Que se poñan en liña, ou se xa o está facendo o Museo do Pobo, se xa está creando un arquivo en liña, pois apóyese desde o Consello da Cultura ao Museo do Pobo. Cousa difícil, porque xa sabemos que entre institucións pois non se levan ben, non hai boa sintonía. Hai causas políticas e de prestixio de moito tipo, pero non se está facendo ese traballo. Pois que sirva este ano no que se recoñece a importancia das cantareiras para que todos eses arquivos públicos, polo menos, poñan a funcionar na rede esas grabacións, esas partituras, esas fotografías, eses textos, toda esa información que hai sobre música tradicional. Eu creo que con isto
vaise animar, se funciona esta iniciativa, vaise animar a que particulares que teñen grabacións, que é un volumen moito maior, asociacións folclóricas, xente que grabou a súa avoa, que ten vídeos, audios, etc. Tamén decida, pois mira, este é o lugar onde podo enviar esta cinta que gravei da miña avoa, que estaba emigrada en Argentina e nos enviou nos anos 70, que estaba moi de moda iso de enviar cintas magnéticas aquí con cousas grabadas de festas que se facían ali e viceversa. Pois esta cinta magnética que teño, que gravou miña avoa en Bos Aires no ano 70, pois esa xente particular ou esas asociacións que teñen un montón de cintas de casete que se están podrecendo en fallados de Galicia. Todas esas cintas de casete hai que digitalizalas e indexalas, dicir onde se gravaron, quen as gravou, que melodías teñen, pasalas a unha partitura, escribir a letra. Todo iso é un esforzo, sí, económico, pero realmente de persoal, xente que faga este traballo. E as institucións que poden facelo son as institucións que teñen os nosos cartos e administran os nosos cartos. E esas institucións teñeno moi fácil, porque xa se fixo en Francia, por exemplo, hai un arquivo centralizado con todas estas melodías de gaita, de violín, cantadas, xente tocando latas, o sea, hai todo tipo de paisaxes sonoras, incluso as campás de diferentes igrexas. Todo iso podelo escoitar desde calquera parte do mundo, porque se sinten orgullosos desa cultura que é a súa cultura. En Portugal hai unha iniciativa que é a música portuguesa a gustar de la propia, que é unha iniciativa maravillosa, onde poñen a xente a cantar as súas cancións en vídeo, donde se poidan sentir recoñecidos e a xente nova ve a esta xente cantando e di, ostras, que están cantando, que flipe, eu quero cantar iso, quero aprender iso. E todo ese movimento favorece que cada vez haxa máis movimentos. Por sorte, o mundo da música tradicional en Galicia agromou a pesar das institucións. Temos a xente tocando pandeiretas e cantando encima de grandes escenarios sen que as institucións promoveran nada. Está xenial. Hai foliadas en calquer recuncho do país e iso está xenial. Pero a administración ten que poñerse as pilas. Sobre todo as institucións que están creadas con esa finalidade, como Arquivo Sonoro, que xa está creado, pois ten que poñerse as pilas e poñerse a funcionar a favor da corrente que estamos vivindo agora, pois, que se lle dedique ás letras galegas, ás cantareiras, ten que facer reflexionar a quen aínda non reflexionou para que diga, ostras, temos aquí un arquivo con miles e miles e miles de horas de música tradicional que só pode escoitalas unha persoa vindo aquí a Monte Gallas e cuns cascos. Si, que é un pouco case como a ritual, non? Incluso, sabes, como a arcaico, como eu creo que é a segunda peregrinación despois de ir ver os restos do apóstolo Santiago. Creo que primeiro vamos á catedral e despois vamos ao Monte Gallás. Despois peregrinar ao Monte Gallás. Sí, pero a pé todo. Pos os cascos, poste ali. Dar 3 voltas de rodillas alrededor do Gallás antes de entrar. Porque senón non... O culto aos antepasados, non? Claro. Vas facer o culto aos antepasados, entón escoitas... E despois penitencia. Porque, quero dicir... Eu creo que estaría moi ben, porque esa é outra, tamén vivimos nun mundo no que non se pode dicir nada, que todo se toma como un ataque, e non é un ataque, é un convite á reflexión, e un convite á reflexión de que, ostra, con todo o amor do mundo digo que non podemos ser hipócritas de, por un lado, presumir e sacar peito de mira, o noso tradicional, non sei que, e ao mesmo tempo onde podemos ir buscar esas referencias, onde nos podemos nutrir, onde se pode nutrir e seguir medrando o noso tradicional, hai que facer gincanas para chegar ata ele. Claro. E pois que hai que pensar que sí, que agora hai unha pois, o sea, hai varias xeracións, non, pero hai unha xeración moi nova que sí, que están a tope co tradi, a pesar de, pero que igual a que ven despois non ten tanta paciencia. É dicir, e o ideal é que xa o poidan ir pois mamando dende pequeniños, non? E que non sexa tan difícil poder poñer ao alcance como ben dis, que un mestre de primaria en plena aula, pois que poda facer de forma super fácil, explicar isto de forma natural. Paréceme tan importante isto como que saiban quen é Mozart, quen é Beethoven. Creo que é
tan importante, porque ao final é super importante que saibas quen é esta xente e toda a importancia que ten, pero que tamén as nosas avós nos transmitiron algo, e a día de hoxe seguimos falando nesta lingua en gran parte por todo iso, por esa tradición oral que se foi dando. Entón, por iso, é dicir, non pode ser o de sempre, non, que pasa, é dicir, letras galegas, bueno, a ver, que toca este ano? A tope con iso un ano, trécale, e po ano pasamos a outra cousa, e olvidámonos. Pois, si tanto queremos realmente poñer en valor esa tradición oral e as cantareiras, pois fagamos algo en consecuencia. Entón, bueno, non somos nadie, pero está ben. Igual, quen sabe, igual este podcast escoita a alguén que igual non pode facer nada, pero sí pode mandar recado a alguén que poida facer algo. Entón sempre é bo dicilo, e ademais nós que o facemos sempre dendo cariño absoluto. Pero as cousas hai que dicilas, non? E hai que dicir tamén que é moi fácil. É moi fácil. Claro, que non estamos falando de construir, sabes? Non é física cuántica, nin é chegar a Marte. É vontade, cartos hai, non sabémolo todo. Abrir unha web dedicada ao patrimonio oral. Ou apoiar webs que xa existen. Ainda que, bueno, o seu é que o arquivo sonoro crezca, se sumen ao arquivo sonoro pois etnógrafos, musicólogos, xente do mundo tradi, que fagan ese traballo de escolma, selección, colgar na web as melodías, as voces desas mulleres, que ademais son historia, non é só patrimonio artístico, digamos, sino que é patrimonio histórico, porque non só hai cantigas, hai contos, hai refráns, hai recetas de cociña, neses arquivos. Hai de todo. É super sinxelo. E creo que tamén sería bo promocionar precisamente o que hai no arquivo, porque eu realmente sei de moitas cousas desto a raíz de falar contigo. E ti dirás, tamén te podes poñer ti as pilas e tal, pero é dicir, eu o que teño claro é que nesta vida hai xente que é proactiva e xente que é máis pois de recibir o que lle vai pasando polos ollos. E eu considero que son bastante proactiva, pero non son proactiva en todo as 24 horas. Entón, a xente realmente, é dicir, as cousas como son, non, sobre todo eu, que creo contido ou creo algo, eu teño moi presente en que non podes culpar a xente de non sabes que existe este podcast. A xente ao final fai as súas 8 horas de traballo, ten os seus problemas, ten as súas historias, e non podes pretender que estean aí buscando todo o tempo. Entón, se isto pasa con cousas que son de entretemento e tal, imagina con cousas pois igual superinteresantes como é meramente o arquivo e tal. Pa que temos a tele, pa que temos os medios? Falemos máis disto, creemos cousas arredor disto, non? Entón, creo que é super interesante, que estaría ben que lle damos unha volta, porque ao final é algo que é noso, que está aí, e todo se retroalimenta. Son cousas do pasado que poden construir cousas no futuro. Pero ás veces non somos moi conscientes destas cousas. Desde logo que é un material para a xente que compón música, que quere escoitar melodías, que quere refrescar a súa cabeza. As letras que hai, as melodías que hai neses arquivos son impresionantes. Temos... Bueno, tamén nos tocou a lotería en Galicia porque temos un patrimonio riquísimo, musical riquísimo. Por algo Dorocé veo a Galicia. Dorocé viña buscando as orixes da música europea, que están na música vocal, na música oral. Claro, ela é de Suiza. En Suiza xa non quedan cantareiras, que houbo cantareiras en Suiza. Houbo xente que tocaba en Alemania, en Austria, en Suiza, xente que tocaba o pandeiro e cantaba, pero desapareceron coa chegada do acordeón a finais do século XIX. O acordeón mudou moitos costumes, os tipos de bailes que se facían, deixouse de cantar para escoitar o acordeón, despois as bandas de música, despois os grupos como tipo os gaiteiros, por exemplo. Aquí en Galicia temos un patrimonio enorme que sirve de inspiración a calquer persoa que se dedique á música, sexa ao nivel que sexa e no estilo que sexa. Recordemos que todos os músicos no seu momento recurriron á música tradicional. O propio Bach, que era un músico que facía só música religiosa, nunca fixo outra música. Era criticado por usar melodías tradicionais, nos seus corais usaba moitas melodías tradicionais. Era criticado porque, claro, son melodías que veñen da música das tabernas, da música das cociñas, e el dicía, non debemos deixar para o demo as mellores melodías. É dicir, estas melodías son moi boas. Claro. Poden ter unha letra obscena, pois, por exemplo, os
os cantos medievais que se conservan moitas veces teñen letras obscenas, letras, pois, de escarnio, para maltratar a unha persoa verbalmente, non? O propio Carmina Burana, que son cantos de taberna medievais, son cantos onde se fala de borrachos, de xente que sae a vomitar, bueno, cantos moi terrenais, non? Pero esas melodías realmente impactan porque son boas, non pola letra que teñen. Bach poñelles unha letra religiosa e cadran, cadrannos xeneal, non? Pero é como se hoxe en día alguén fai un canto religioso coa canción do miudiño, non? E o trae unha borracheira. É unha melodía preciosa. É unha melodía que se pode adaptar a moitos fins diferentes. Nos usámola para cantar cando, non sei, nos partidos de fútbol, porque tamén crea cohesión entre o grupo. Pero é unha melodía preciosa a que se lle poden poñer un montón de letras. Quizás en Galicia, se hoxe alguén lle pon unha letra, non sei, romántica, nos en Galicia decimos, fixo unha canción romántica coa melodía do miudiño, que non podes deixar de escoitar a letra real. Claro, pero igual isto falo nun sitio, falo ali. Claro, a Bach dicíanlle, hostias, como faz un coral co miudiño? Pois ele dicía, non, é unha boa melodía, por que despreciala? E moita xente que non sabe como compoñer melodías, xente que non ten, non é cuestión de imaginación, moitas veces é cuestión de saber que queres dicir. E tes, de repente, 1000 melodías só no arquivo de Dorothy Schubart. Ostras, algunha vaiche encaixar. Sí, e incluso xente que eu, por exemplo, que non fago outro tipo de música completamente distinta, pero hai cousas que penetran moitísimo, non? Pois como facer, que se estás facendo unha estrofa e repites o último verso. De onde ven eso? Sí, son recursos. Eso está moi no noso ADN. É dicir, de algún lado sacaches, nin o inventaches ti, nin, é dicir, eso ven de moi antigo e estás facendo pop con iso, pois quero dicir, ao final todo impregna todo e o que dis, é o asunto da comunidade, non? E ese rollo comunitario, faime gracia o paralelismo que fixeches co fútbol, porque realmente casi todos os cánticos do fútbol é cancións que a xente cantables e pegadizas que lle cambian a letra. Entón, todas estas cousas que se fan así comunitarias, ao final, é esa cousa de comunidade, de que todos poidamos cantar e de ter esas cousas. E chamoume a atención, antes mencionaches o proxecto de a música portuguesa a gostar dela propia, non? Porque, é dicir, Dorocé fixo as recollas desa maneira, non era unha forma de facelo desa maneira, e sí que en Portugal agora mesmo hai cousas que ao final non deixa de ser un proxecto de recolla, non? Pero modernizado, non? Aos tempos de agora, é dicir, non tería sentido que eles estiveran grabando eso para metelo nun caixón ou nunha cinta que ninguén vai a ver, non? Entón, é algo que xa naceu ca era digital, que xa naceu con YouTube, e que precisamente xa naceu con ese espírito de estar xa dentro do minuto cero ao alcance de todo o mundo. E, por exemplo, hai un músico en Portugal que se chama Omirí, que el pois combina tamén música tradicional con outras músicas, co rock, con algo de electrónica, etcétera, non? Entón, el, sí, pois comezou primeiro un pouco trasteando, non? Como a quen di. Pero despois xa pasou un pouco a facer como microproxectos, non? Por varias zonas de Portugal. Por exemplo, hai unha que é Omirí tal, zona Setúbal e non sei onde. E iso foise multiplicando. De feito, ti entras no Spotify del e dis, pero cantos discos ten? É que realmente son librodiscos e son microproxectos que foi a zona de Setúbal, foi a zona de non sei onde. Entón, el facía como unha especie de recollas, non? De falar ca xente, investigar as melodías, tal, e facía, imagina, 10 pistas, non? E nesas pistas, pois igual hai unha señora que cante, ali hai un señor. E el, é verdad que é un proxecto conxunto, non é unha mera recolla, faino a súa maneira, pero despois el fai uns espectáculos nos que presenta o disco, ti imagina que fora aquí, non? Entón, é que che grabou a ti. Entón, el, todo o que fai está moi acompañado de imaxe, porque todo ten vídeos. Entón, igual non só che grava, sino que che grava mentres estás, pois eu que sei, facendo un cesto, cantando a melodía. Entón, o vídeo xa ten o seu aquel, e iso proxectas en grande, entón vai todo ao pobo a ver a cousa, entón din, ai, mira, o panadeiro, tal, ai, mira, meu avó, e poñense a chorar todos. Entón, é dicir, esa cousa que dis ti é da comunidade, porque cando ti vías a túa avó aquí,
estabas de festa, o que dis, ti non se nos daba por gravala, é que cando estás vivindo o presente non estás pensando, ai, mira, vou a gravar porque en 2015 seguro que se me vai dar por querer facer eso. No, estálo vivindo, punto. Entón, estálo vivindo non a estás grabando pensando en nada. Pero esa cousa, non, de hasta que punto isto é comunitario, non? Que sí, que a tradición que o transformas nunha canción que non sei que non sei canto, pero cal é o momento bonito no que el o presenta e a xente chora porque lle fai ilusión, porque, sabes, é esa cousa. Entón, é o que nos dá a música, é o que nos dá a tradición, non? Entón, pareceme moi bonito e aproveito, ahora que estamos falando de Dorocé, para preguntarche, non sei en que mes foi que eu fun, fixestedes, eu xa non sei como se titulaba exactamente o espectáculo, pero foi un espectáculo concreto feito solo para ese día, non sei se se volverá a repetir, e basicamente bueno, contanos aí como foi a cousa. Falasme de 586 cantos, que é o espectáculo que preparou o Museo do Pobo para honrar precisamente a memoria de Dorocé e o traballo de Dorocé. Nese espectáculo fixemos adaptacións de 8 temas do cancioneiro de Dorocé. Éramos Antía Camaño, Antía Meixeiras, Fran Barcia, que tamén coñeces, acordeonista, Tania Camaño, Tania Camaño, perdón, e máis eu. E fixemos esas adaptacións para un audiovisual que fixeron Laura e Fran, que non recordo os apelidos, que fixeron un audiovisual precioso, tamén con imaxes do arquivo fotográfico de Dorocé e outras imaxes que captaron eles. Ese espectáculo vai se volver facer na Coruña en novembro, non sei dicirche a data. Celebramos que ven, pois que non escoite isto que estea ao loro, Si, anunciarémolo nas nosas redes. Sí. Algún outro concello amosou interese, pero ainda non está concretada a data, pero sí que amosou interese a algún outro concello. Ese espectáculo fala do traballo de Dorocé. Tentamos explicar a través da música como era o contacto de Dorocé cos seus informantes, que era moi curioso, como Dorocé tiña unha habilidade especial para meterse nas cociñas das nosas aboas. Sí. As nosas aboas, que normalmente non deixaban pasar a ninguén estranxeiro ou extraño para dentro da casa, que normalmente sería o cobrador da contribución ou algo así, quedaban na porta, pero Dorocé, quizáis por ser muller, por ser estranxeira, chegaba ás casas, metíase dentro, encendía a súa grabadora, metíase nunha esquiniña para non molestar e observaba o que ocorría. Igual que fixo en 2015 cando veo aquí. Non falaba moito, simplemente amosaba a súa intención inequívoca de quero escoitarvos, o seu interese, e mantiña ese interese durante toda a xornada, e non falaba moito. Dorocé non quería protagonismo, era moi secundaria. Con esa técnica infalible conseguiu esas 586 entrevistas desde, xa vos digo, 1976 a 1981 aproximadamente, que forman esas grabacións do cancioneiro. Nese espectáculo repasamos ese espírito de Dorocé nesas cancións, adaptámolas aos nosos estilos, porque somos músicos que vimos de estilos diferentes, a xente que ven do clásico, do tradicional, do folk, etc. E adaptámolas ao noso estilo, cada un o seu. Cada un dos 4 membros do grupo fixo 2 adaptacións, entón hai un pouco de todos. E teño que nomear tamén, se queredes entender o traballo que fixo Dorocé, un documental maravilloso que fixeron Alex Gándara e Olaya Tubío, que se chama Dorocé na Vila. Sí, aí participou Rubén Gasalla, podes? Sí, Rubén Gasalla fixo son ubicando nese documental. Chámase Dorocé na Vila, en referencia ao meu disco Furiada na Vila, porque eles empezaron tirando do fío a través de min. Sí. Sabían da miña historia, e eu coñezo a Alex desde hai tempo, de outras movidas, eu tamén lleva contando a Alex as miñas inquedanzas, porque tamén eu necesitaba apoios externos para encontrar a Dorocé. Había que encontrar a Dorocé. Tamén contei a Alex esa historia. E Alex ocorrexolle este documental. E nese documental, eu creo que é o documental que mellor explica o traballo de Dorocé. Contactaron con Dorocé, Alex e Olaya, seguiron a Dorocé a lugares onde ela recollera,
fixeron entrevistas a persoas ás que Dorocé recolleu e explican a través dese documental con informantes vivas de Dorocé como era Dorocé, como era o traballo con Dorocé. Bueno, non vou desvelar o final, claro, para non destripar o documental, pero é un documental maravilloso que recomendo a todo mundo. Sí. Non sei agora, vou a investigar a ver se é que está disponible en algún lugar. Sei que se... Si, están aberto en Vimeo. Están aberto en Vimeo. Pois está ben que a xente sepa isto, porque eu non sabía que agora estaban aberto, que se podía ver. Sei que se proxectou en varias cousas. Creo que estivo en Cannes, incluso Cannes daqui. Pero podía estar en Cannes alá perfectamente. Tamén estivo na Vila da Igrexa. Fixemos unha proxección aquí. É verdad que aquí fixos unha proxección, quero dicir, fixos unha mini xira de proxeccións, estivo tal... está guai que sepades que iso que está en Vimeo, que o podedes ver. Dorocé na Vila, é un traballo. O espectáculo do que acaba de falar Richie, eu funo ver, claro, sí, máis alá diso, para min é unha viaxe visual e sonora, porque é como a que dende que empeza todo, é dicir, a imaxe ten moito protagonismo tamén, porque ti estás escoitando todo o que sucede sobre o escenario, e tamén hai un audio, e hai audios que creo que son de cintas ou de recollas ou así, pero outros que creo que son recreacións, e hai sonido ambiente, o sea, está todo enlazado, todo, tanto a nivel visual como a nivel auditivo, é dicir, entre canción e canción non hai un silencio como tal, entón é super envolvente, que non é unha cousa, a ver, que tamén estaría ben, non, pero non é, canción 1, un aplauso, canción 2, non, comeza, é unha viaxe ata o final, e é realmente moi bonito. Eu, si máis adiante saen máis datas, que darei feedback tamén para que chegue a máis xente, quen poida ir e quen lle guste isto, de verdade, que vale a pena. A min encantan estes espectáculos, sabes, que é todo, é un 360, por dicirlo de alguma maneira. Eu recomendo yo especialmente a xente que teña algún vencello coa música tradicional, inda que creo que lle pode gustar a calquera. Sí. Porque a música que facemos, que tocamos en directo, é música de hoxe, música moderna, esa música tócase co fondo das imaxes, ou a música está de fondo das imaxes, están dialogando a música que tocamos en directo coas imaxes. Estamos coordinados coa proxección, e nos deixamos de tocar en algúns momentos, e neses momentos entra un son, moitas veces son as grabacións orixinais de Dorocé, outras veces son entrevistas un pouco máis modernas, e as imaxes tamén están mesturadas, imaxes de Dorocé, imaxes modernas gravadas por Fran e Laura, dos lugares onde grabou Dorocé. Todo iso está fluindo durante unha hora aproximadamente. É un espectáculo que me encantaría sentarme na platea a escoitar. Sí, é que ti ao final non o podes disfrutar como a min. Disfruto moito, porque tocando disfruto moito, pero tamén me gustaría sentarme na platea e ver a festa visual que prepararon Fran e Laura, xogando coa música en directo que tocamos os 4 que estamos no escenario. É que, mira, subirse a un escenario é moi bonito, pero hai cousas que se viven mellor dende abaixo, porque estálas recibindo. Eu, polo menos, cando fun ver, dixen, que isto é maravilla, e ojalá máis cousas así. Pois falamos xa un pouco de todo, e, bueno, eu antes de ir rematando, e tamén se queres comentar así outras cousas, que, bueno, tamén decir que Richie, como poidastes ilo descubrindo, non, ao longo de todo isto que comentamos e así, eso, que vedes que é unha persoa que fai unha chea de cousas, ti dis que tocas o saxo, pero realmente descuidámonos e a pandereta daslle maravillosamente, cantas tamén moi guai, a min gustame verte cantar moito. Tamén lle das a guitarra. Non, eu non toco a guitarra. Bueno, Richie, ti sabes facer acordes raros, xa me parece bastante tal. E tamén dirixiches musicalmente algunhas cousas que non é cousa menor. Por exemplo, foi aniversario, non, de Pardiñas. Si falas do 40 aniversario do Festival de Pardiñas. O 40 aniversario fuches ti o director musical. Si, é verdad que tiña o nome así. O Pardiñazo, si. O Pardiñazo. Foi como que che encargaron a ti iso. E, bueno, despois xunto coa banda Xangai
Tamén argallastes aí a última gala dos Martín Kodax, que foi o sea, estamos ahora mismo, por si isto escoitan dentro de 20 anos, estamos ahora mismo en 2024 e foi neste mes de maio, pode, sí, maio. Eu tiven a sorte de cantar. Vou ser sincera, a min ver estas cousas desde a platea maravilloso, porque non estou encima do escenario, e sempre que vi as galas eu dicía, buah, que ben que non estou aí arriba, porque me dá moito pau, é dicir, non sei que diga isto, é dicir, non é mesmo cantar no Festival da Festa do Queixo ou na esquina daquela rúa que cantar nunha gala duns premios da música nos que están os teus compañeiros, que non é un público igual, sabes? A min é como que me dá moito de buf, sabes? Entra aí o rollo de que pasará, sabes? Que tal? E eu, cando me chamo Xurxo, eu por un lado dixen eu, guau, que cague, pero por outro dixen eu, guau, tocar coa banda Xangai. Agora ou nunca. É que non hai, o sea, é dicir, dame igual, como se cae un meteorito, o sea, adelante. Para mí foi unha experiencia brutal, porque ti falas de, o sea, ti falas de esa cousa, non, de vivir a música e de tal, e para min é impresionante, o sea, eu vírabos así de forma solta, pero cando cheguei ao ensaio e empezastes a tocar, é como que empezou a vibrar todo, sabes? Porque estades empacadísimos, pero é un empaque que vai máis alá de nós somos músicos profesionais e estamos moi empacados. Hai un empaque que vai máis alá, que é un empaque intangible, sabes? Que é un empaque que non só estamos tocando ti e máis eu co cerebro, estamos tocando coa alma e co corazón, sabes? Que son así moi poético, pero a xente que non só quen toca instrumentos, tamén pasa noutras cousas da vida. Cando faz as cousas en comunión, non é facer as cousas xuntos, é como que hai unha conexión máis alá que o meramente lóxico, non? Entón para mí foi unha experiencia destas que, alén de ser maravillosa, reconcilianche, non, coa música, por dicirlo de alguma maneira, danlle sentido ás cousas. Entón, bueno, non sei se queres falar algo destes proxectos, destas cousas, do Pardiñazo, así, ou non? Pois mira, o Pardiñazo foi unha proposta que nos fixo a Asociación Xermolos, que son os que organizan o Festival de Pardiñas, que son unha xente super currante, super competente, non son profesionais, son xente que leva organizando o festival moitos anos, pero que organizan ben. E organizan que eso é importante. Moi ben. Organizan un festival nun entorno natural incomparable, precioso, unhas carballeiras tremendas. Podes acampar ali debaixo un carballo, vivir os 3 días de festival, estás ali nunha foliada de 3 días. Fomos coa banda Xangai en 2018, e dixéronnos, bueno, tedes que vir cos Papaqueixos. Os Papaqueixos é o grupo no que tocaba eu hai 30 anos, no que estaban varios membros da actual Xangai, non? Estaba Xan, estaba Fran Amil, Paco, Antón, e quedamos na Xangai, Antón, Xan e máis eu. Propuxéronnos revivir os Papaqueixos no 40 aniversario, e dixemos, complicado, cada un anda no seu, pero o que podemos facer é, coa banda Xangai como base, traer xente que foi significativa no Festival de Pardiñas. Entón, pois, veu Susana Seivane, Uxía Senlle, Pepe Bamonde, xente que estivera no festival en algún momento. Fixemos, sin querer, un macroespectáculo de 2 horas e pico, 42 temas, que repasaron a historia do festival. Iso supuxo para a banda Xangai un reto de traballo, de facer arranxos, de acomodarse a uns horarios moi profesionais que non estamos afeitos. Nos chegamos, probamos, despois tocamos. Foron uns ensaios moi intensos, tivemos que coordinar todo dentro da banda Xangai. Con algunha axuda que veu, non temos teclado, trouxemos un tecladista, non temos trombón, trouxemos un trombonista. Pero foi basicamente a banda Xangai. Esa mesma idea, que funcionou moi ben, fixose un doble CD, doble DVD, que se chama 40 anos de Pardiñas, 40 anos Pardiñas XL, XL, que 40 en números romanos, que é un discazo. Saiu un discazo sin querer, grabado no directo, e quedou xenial, quedou moi ben. E o vídeo tamén quedou moi ben, moi ben. Que é algo que se fixo no último momento, dixeron, bueno, temos un espectáculo preparado, gravámoslo. Claro. Xermolos dixo, pois veña,
invertimos un pouco máis e gravámoslo. E quedou, a verdade, quedou xenial. Como ese disco de Fragamil que che contaba, Sí. que quedou moi ben. O sea, son cousas que se fan dunha maneira sin pretender nada, e despois quedan moi ben. Claro, sí, sí. E o Pardiñazo tamén, fíxose sin pretender nada, sin pretender gravar, ni moito menos, Claro. nin vídeo, nin audio. E ao final quedou xenial. 586 cantos, o espectáculo do que falamos antes, tamén fixémolo 4 ali metidos nun salonciño do Museo do Pobo, e sin querer saía un espectáculo que a min encantoume. Moi guai, sí, sí. Pois o mesmo, como esa fórmula funcionou moi ben, cando lle propuxeron a Xurxo estar nos Martín Kodaks, Xurxo dixo, e por que non facemos algo así tamén? Claro. Coa banda Xangai como base, facemos tamén un espectáculo que recorde a música popular galega dos últimos anos, e así foi como tocamos temas, pois eso, moi coñecidos por todo o mundo, que funciona moi ben. É un esquema que funcionou moi ben tamén. No Pardiñazo tocamos os temas que todo o mundo coñece dos últimos 40 anos. Temas de folk, de tradi, de rock, de folk, de todos estes estilos que pasaron por Pardiñas que todo o mundo coñece. Non sei, todo o mundo coñece Sara Sariña dos Tempés. Sí. E hai moitos anos que non se toca porque os Tempés non están aí en activo. Entón, pois vamos a tocar Sara Sariña porque nos mola. E fixemos 42 temas que nos molaban e fixemos un festival en Pardiñas. E nos Martín Kodaks o mesmo. Que temas podemos facer? Pois Irmãos, que nos mola. Pois facemos Irmãos. As Lanchas do Xeito, que nos mola, que tamén representaron moitos Tamara na música popular. Pois facémoslo, sen complexos. Ese esquema seguramente se repetirá porque está funcionando moi ben. É que é bonito, a min mólame moito cando hai cousas así que de repente son inusuais, como vamos todos co espírito de que é algo puntual, é como que o tomas dunha forma completamente diferente, non? Sí, sí. Un dos lemas do Pardiñazo Sí. é aquí está a banda Pardiñazo, porque non éramos banda Xangai, Claro. éramos a banda Pardiñazo que se autodestruirá ao acabar este festival. Claro. E así foi. Sí, sí. Iso é un día. Encheuse de xente, foi un exitazo. O Xermolos quedou moi contento. E sobre o que decías dos Martín Kodas de que impón tocar para os músicos, porque é unha platea con 500 Sí. persoas e todas son músicos top, produtores top, o sea, xente que fai bandas sonoras, xente, directores de orquesta de bandas, de todo tipo, non? Sí. Cando eu me enfrento a algo así, realmente me enfrento como se enfrentaba a miña avó a unha foliada. É dicir, se te pos nervioso é que o estás plantexando mal. Sí. Eu nunca vin a miña avó poñerse nervioso antes de tocar a pandeireta. Cando toco cos xitanos nunca ni que se pon nervioso, porque non estás pensando en que van dicir, que van pensar. Estás pensando no momento. En ese momento o que estás facendo é un regalo á xente. Non te pos nervioso. Nunca vin a miña avó a poñerse nerviosa mentres facía o caldo, porque iba a estar miña nai a ver se lle iba a criticar o caldo. Non, estás facendo algo para os demais con todo o cariño. E cando estás no escenario rodeado de músicos que te están mirando, a forma de enfocalo para min é esa. Vou vos facer un regalo. Pode que trabuque 500 notas, da igual. Eu teño a intención de facervos un regalo. E cando eu estou no público, teño un músico diante tocando, que moitas veces vou ver a colegas que están tocando, cando estou no público teño esa mesma sensación. Non estou mirando a ver si toca, afina ou etcétera. Simplemente estou recibindo ese regalo. A ver, regálame algo. E faime disfrutar. E se me faz disfrutar, póñome a cantar contigo. Claro. Igual ata subo o escenario e me poño a cantar encima. O sea, ese é o meu concepto que che falaba ao principio. Bueno, en todo caso, quero dicir que máis mólame ese concepto, pero eu vivino máis ben como un regalo que se me fixo a min, sinceramente. O sea, sentíme eu agasallada. Sí, claro, que o regalo é dos dous. Moitísimo. O regalo é polas dúas partes. Fíxate que nunha foliada non existe unha división entre público e artista. Sí. Todo o mundo que está aí está na foliada. O sea, non é que todos sexan artista e público a vez, non é que sexan, digamos, como hermafroditas. Sí. É outra cousa, sí, que non hai dous polos. Non, claro. Eu non estou sendo a vez artista e público, non. Eu estou na foliada. Eu estou aportando como todo o mundo, ainda que non cante, está aportando. A xente que baila está aportando, a xente que trae café está aportando, a xente que non ven e manda un WhatsApp e di non viñen porque non sei que, non sei cuánto, está aportando porque está dicindo estou presente aí con vos de alguma maneira. E entón alguén improvisa unha copla para ese que non está, improvisa unha copla que se grava en vídeo e lla mandan por WhatsApp. O sea, esta é a foliada 3.0, non? Sí. Todo iso está aportando na foliada. Cando ti vas a un concerto de público e artista separados,
a dinámica cambia moito. Sí. Iso é algo que a mí me gusta moito romper cando fago algún espectáculo. Romper esa barrera entre público e xente. Cando fago presentacións, por exemplo, invito moito a xente a que, ao final, veña, alguén ten algunha canción, alguén quere contarnos algo da súa boa. Intervide. O sea, isto non é unha clase magistral de Richie, Richie vemos contar o seu rollo, pero contádeme vos o vosso rollo, porque é tan interesante como o meu. A miña boa non era especial en ningún sentido. Era unha boa como as vosas aboas. Pois, por exemplo, na última que fixen, na zona de Naraío, ao final a xente faloume da cencerrada. Que é a cencerrada? Pois a cencerrada é unha performance tradicional que consistía en que cando dúas persoas maiores, solteiras, porque quedaran viúvas ou porque estaban solteiras, casaban, a xente da vila iba con cencerros e con cornos, facendo como trompetas, a tocar pola noite, toda a noite a súa casa. Ata que saíran á ventana a saudar. Iso é unha cencerrada. Pois as cencerradas fanse en todas partes, non como cencerradas, sino que hai cousas que se fan nunha vila pequena que se non chas contan non te enteras nunca do que é unha cencerrada. Pois esa xente contounos o que era unha cencerrada. E hai ese tipo de performance na nosa cultura tradicional en cada vila, en cada aldea. E son dunha riqueza tremenda. Porque alrededor da cencerrada creábanse, pois, por exemplo, a xente que lle molestaba que lle foran cantar a cencerrada. Porque era como unha deshonra, non? Sí. É como recoñecer que xa estás no tempo de desconto e vas casar, pois hai xente que se molestaba e non saían. Entón repetían a cencerrada unha noite e outra, hasta que os recén casados xa non tiñan unhas ojeras de medo de non dormir 5 días, entón ao final doblaban e saían a saudar a ventana, invitaban os cencerradores a unhas copichuelas. Pois todos eses pequenos detalles da nosa cultura comunitaria galega son dunha riqueza que podemos sustituir con outras cousas, por suposto, non sei, con Netflix, sentarnos a ver Netflix, pero non ten nada que ver. Pois mira, a cencerrada é un deses petiscos da nosa cultura que estánse perdendo e está nas nosas mans recuperar os que nos interesan. Deberíamos recuperar as cencerradas, non? Non sei. Igual íbamos presos. Esas cousas que antes se facían nos povos e entendíase inocentemente, agora por menos. Aquí, por exemplo, na noite de San Xoán, que é esa noite na que converxen as dúas polaridades, non? A noite o día, o positivo o negativo, o home a muller, que había como permiso para trascender esa fronteira, non? Incluso entre vivos e mortos. Pois aquí na noite de San Xoán permitíase facer determinadas cousas, pois, por exemplo, quitarlle as cancelas ao veciño, sacarllas das bisagras, levarllas non sei, ao muiño ou deixarllas no cementerio, o sea, sacar o carro que era algo sagrado, que non se podía sacar o carro da palleira e leválo ao lavadoiro ou ese tipo de cousas, deixáronse de facer, non? É o que está relacionado co que xe decía antes, que hai cousas que cando se din cantando non ofenden ou incluso cando lle dis a alguén que o queres cantando ten como máis emoción todavía. Tanto para o bon como para o malo. O malo como que se difumina e o bon como que se potencia. Hai cousas que se facían aquí que xa non se fan, como este permiso, esta licencia que hai no San Xoán para argallar cousas, para confundir ao persoal, aos veciños ou as santas compañas que se teñen feito. Pois todas esas cousas son dunha riqueza tremenda. E eu abogo por seguilas facendo. Claro, habería que facelas de outra maneira, non? Porque hoxe en día, como non todo o mundo vive en casas, a xente, se vas a un edificio de 13 plantas a facer unha cencerrada, non mola, porque hai como... Que te vería abaixo facendo cencerrada, o do número 13 tan tranquilo, e o do primeiro chamando a policía. Xa, son outros tempos, pero non sei, creo que igual a cencerrada é vía WhatsApp, eu que sei. Podese facer de outras maneiras. É como... Hai anos... Nas redes sociais, todo o mundo encherlle de comentarios aí. Sí, cencerros. Hai cencerradas nas redes sociais. Seguramente hai emoticonos equivalentes á cencerrada para designar certas situacións ou certos cambios na vida das persoas que sirven para como mini cencerrada. Pero estas cousas eu abogo por recuperalas e adaptalas a noso xeito, pero seguir facendo este tipo de cousas. Motivadas simplemente pola nosa emoción, polo noso gusto de dedicarlle un tempo a alguén
para ben ou para mal, porque nunha cencerrada os cencerradores dedicanlle un tempo aos cencerrados. Sí. Dedicanlle o tempo de coller os cornos, estar hasta tarde despertos, ir facer a cencerrada, despois volver, e alrededor da cencerrada... É que iso tamén dá un traballo, Dá moito traballo. Porque os outros non durmen, pero os que están despertos co cencerro tamén teñen o seu aquel. Os cantos de Nadal, ir polas portas Sí. cantando, que se facían en Nadal, e despois en Reis, que son cantos similares, Sí. pero non son exactamente o mesmo. Os que se facían en Entroido, todas esas cousas. Aquí en Cerceda fanse, no Entroido fanse as coplas de Entroido, coplas como humorísticas para criticar as Sí. cousas que pasaron durante o ano, que son moi divertidas, que se fixeron sempre. Na Coruña, por exemplo, había coplas en Entroido, pero de cada barrio, e xa non se fan. O que eu Xa. saiba non se fan. E aquí en Cerceda recuperaronse, síguense facendo. É algo que crea un sentido de comunidade moi forte. E que durante todo o ano se sigue falando das coplas do Entroido, Sí. e xa se vai preparando as coplas do Entroido que ven. Sí. Coas cousas que pasou en Cerceda e no mundo, non? Creo que adaptándoas ao que temos hoxe en día, pódense facer moitas cousas que non se están facendo. Sí, no, aí temos un reto importante, porque é dicir, eu sí que tampouco quero dicir, no, as redes sociais teñen culpa de todo, tal, teñen culpa de moitas cousas, pero hai unha cousa que, o sea, os tempos van cambiando e iso está moi por riba de nós, pero o problema é que, é dicir, hai cousas que hai que non deixalas perder, e ver cal sería a forma de adaptala aos tempos, que non é tan doado, porque sí que polo menos noto cando falamos destas cousas cunha certa nostalgia, porque ao final hai cousas aí que sí que botamos en falta, ou mesmamente eu, a pesar da miña xeración, eu sí que polo menos, eu ás veces penso, non? Eu estou por Arzúa e digo, pois menos mal que vivín certa época que vivín, e que aínda non había internet, e aínda non tiñamos todos un teléfono na man, e así, o de irlle timbrar a aquela para ir xogar, ou irlle timbrar, sabes, que era ou vémonos no parque a tal hora, non é te mando un WhatsApp e ya veremos. O sea, decir, había que facer cousas físicas para toparse, non bastaba con tal. Sí que noto que, é dicir, que agora é como que somos cada vez máis illas, non? Somos individuais, pero de cara a unha comunidade moi grande, non? Ti antes eras ti cos teus amigos, con 4 personas, non? O teu ecosistema era moi reducido e agora é como que somos cada vez máis individuais, pero queremos dirixirnos a unha comunidade super ampla, é dicir, non te dirixes a 10, 20 personas, dirixeste a, pois a ver si teño 1000 amigos. Xa non che falo de seguidores de vendo rosquillas, quero ter seguidores para que compren moitas rosquillas. Faloche de unha persoa individual coa súa vida tranquila que a aspiración é quero ter moitos seguidores. Sabes, é como ao final somos cada vez máis individualistas, pero cara a unha galería moi ampla. A min eso me loquea, sabes? Claro, as comunidades sempre foron dun tamaño limitado, non? Sí. As comunidades eran de, pues, non sei, 100 persoas, non máis, porque sí. hai un límite no que xa perdes o contacto e a posibilidade de interaccionar con cada persoa desa comunidade. E claro, se tes 5.000 seguidores en Facebook, sí. quen che vai facer a cencerrada? Claro. Porque a cencerrada ten que facer os máis cercanos, son ao final os que che fan a cencerrada, ou os que te van a ver cando estás pachucho, ou os que te chaman cando se enteran de que che pasou algo. Esa é a comunidade, non? O que se chaman amigos en Facebook, sin deixarnos enganar polas palabras que usa o marketing, pois claro, realmente non son nada. Son como os números de teléfono que había apuntados nunha axenda. Non son máis, non son amigos. Sí. Son xente que ten a túa IP de Facebook, nada máis. Non significa nada máis. E xusto ahora falamos de Facebook. Eu xusto en xuño estaba me indo de Facebook. Eu vaciei todo o meu Facebook, só deixei 2 publicacións e estaba a punto de borrar todo cando saiu a declaración de Rosa Adolfina para as letras galegas. Dixen, bueno, teño que estar un ano máis. Estarei un ano máis. Porque, bueno, hai que falar seguro e publicitar moitas cousas. Pero eu cada vez me alonxo máis das redes sociais. Sí. Bueno, xa non teño moitas redes, pero as que teño cada vez as uso menos e interacciono menos. Disculpas os que esperades que interaccione máis, pero interacciono cada vez menos porque cada vez me interesa menos o tipo de
de enerxía que se move aí. Efectivamente. E cada vez me interesa máis a enerxía real que hai nas Sí. xuntanzas, nas foliadas, nas xuntanzas, nos cumpleaños de colegas como que vou esta noite. Esa é a realidade de todo, da comunidade, da música, da experiencia. Cando se fai algo en 3D ou en 4D, é dicir, Sí. en corpo presente, ten unha enerxía, unha organicidade, unha verdade que non pode ser nin simulada por ningún aparato, nin redes sociais, nin nada. No, e de feito, é dicir, non é difícil a pouco que rasques ver que ao final as redes sociais é un pouco pois é unha ficción máis, non? É dicir, incluso nós mesmos, é dicir, tal e como tomando un café con unha persoa, pois sí, igual é unha persoa ca que non tes confianza e non te abres completamente, e hai temas pois, que dis o que pensas e outros nos que simplemente non falas, etc. Eso forma parte da vida. Pero en redes sociais é como que xa hai unhas dinámicas que che condicionan un pouco, é como, aínda que ti creas ou estés sexas moi maduro e teñas pois unha coraza ben preparada, non, a nivel psicolóxico, ao final é algo que penetra, que dá igual non, como de armado estexas, que iso vai penetrando pouco a pouco e vai che deixando aí como ese pozo de nas redes, pois realmente non podes ser ti ao 100%, porque non podes, intentas proxectar sempre a túa mellor imaxe. Ainda dicía outro día, pois precisamente, Carlos, precisamente, bueno, outro día, non sei cando, non, publicaba el nas redes, Carlos, o irmão de Fran Barcia, Carlos Barcia, Carlos Cousas, tamén coñecido, el houve un tempo no que fixo moitas reflexións, non, sobre as redes. E unha das cousas que dicía, claro, nas redes nós que mostramos as cousas boas, é dicir, eu que poño, por exemplo, a xente que me di estás a tope, estás que non paras, eu non, estou que tiven un mes con moitos concertos, entón ese mes estiven anunciando eses concertos. Si te fixas un pouco, tiven todo nun mes. Ter todo nun mes o que non tes nun ano non é unha boa noticia. Unha boa noticia que podía ser nada, pero non é unha boa noticia se analizas ben. Que cando ven todo xunto parece que estás a tope, pero ti publicas cousas ou falas de cousas de, pois mira, isto, tal, cousas boas. Eu si estou chorando aquí nunha esquina, non, o primeiro que me sai non é voume sacar unha foto para dicirlle a xente estou triste, sabes? Non, é como que sempre intentamos pois tapar todo o demais, non? Pois cando estás triste, cando estás de mal humor, cando, é dicir, proxectas sempre, todo solo estás proxectando unha parte de ti. Despois tamén, o sea, hai redes que son pois meramente profesionais, vendas un produto ou vendas un espectáculo, son meramente profesionais, e outras que igual son túas personais, pero ainda que sexan personais non tes nin por que estar contando a túa vida todo o tempo, é dicir, igual publicas unha foto cada ano e non tes por que publicar, pero hola Richie, que tal estás? Sabes? O sea, existes, esas cousas, non? Entón, a mí o que sí que me dá mágoa co amor-odio que lle teño ás redes é que creo que as redes son unha ferramenta moi guai precisamente para informar e compartir cousas en positivo. Cal é o problema? Que iso xa hai moitos anos que non é así, e si que é un lugar no que entras e chupa unha enerxía, sí, e transmite outra enerxía que non mola, non? Non digo sempre, nin digo todo, pero sí, maior parte. Para min cada vez máis é como consumir auga contaminada. Sí. É dicir, que no momento cálmache unha sede, sí, pero despois deixa en ti un pouso que non eres capaz de controlar. E cada vez máis, cada vez co uso das inteligencias artificiais para programar redes neuronais, que xa non son algoritmos, é unha cosa moito máis complicada que xa non somos capaces de prever coa nosa, por moi mal pensado que te poñas, non eres capaz de prever ata que punto están diseñadas as redes sociais, falo das grandes redes sociais, de Facebook, Twitter é un pozo de Twitter, de negatividade, é o peor. Todo iso está programado dunha maneira que xa eu non son capaz de controlar, de contrarrestar para ter o benestar todo o que se está movendo aí. Claro. Últimamente que entrei no Facebook era todo publicidade encuberta, porque non é claro que é publicidade, pero sí é publicidade encuberta.
avísente ou non te avisen, e por iso o estou deixando. Non sei se é posible, porque como di a canción de Radio Océano, de la droga se sale, pero de Facebook non. E claro, dixen, bueno, vou estar un ano máis ata que acaban as letras galegas adicadas á miña avoa, claro, que creo que corresponde, e, bueno, terei cosas que dicir e que anunciar aí. Pero o meu proceso é de retirada paulatina dese mundo para dedicarme máis ao mundo real. Ao mundo real. Ao mundo real sí. de xente, de familia, de tocar, de estar no mar, de estar na natureza, de cuidarse. E de vivir, ao fin e ao cabo, porque, como di Ismael Serrano, acuérdate de vivir, que parece así algo moi simple, pero eu tardei en entender un pouco ese título, Bueno, Dice, non entendo moi ben a que se refire, e agora, nesta altura da vida, digo eu, ahora xa sei a que se refire. Xulio Iglesias, outro gran cantante, ten esa canción de Me olvide de vivir, fala da súa vida ajetreada, e de que se olvidou de vivir. Fíxate, non había Facebook. E xa lle pasaba, pobre Julio. Pobre Julio. Bueno, Richi, pois eu pareceme unha conversa super interesante, non tiña dúbida ninguna, porque eu sempre que falo contigo digo, que pena non estar aquí grabando como Dorocé, porque a veces salen cousas moi interesantes e contigo sempre, así que eu estouche moi agradecida polo teu tempo e por acollerme aquí, sempre é un placer vir aquí á vila, aínda que hoxe a foliada foi un pouco distinta, foi máis de parole, pero tamén é outro xeito de compartir e de facer comunidade. Claro que sí. Tamén moi agradecido eu da visita. A visita tamén é un regalo, así que os dous agradecidos. Os dous agradecidos e agardo que a vos tamén resultara tan interesante como a nosa conversa. E nada, que non sei, se queres engadir algo antes de despedirnos, este é o momento. Un saúdo a miña coincidente no teu podcast, que é Laura Marín, Ai, sí! Que foi alumna miña no cole Cornide, que a recordamos con moito cariño os que lle dimos clase, nada. Para os que non saiban, é unha rapaza da Coruña, moi noviña, que empezou a cantar en serbo-croata. Dice, serbo-croata? Sí, serbo-croata. Así da nada, non ten familia ali. Non foi Richie nas súas clases de música. Recordo que ela sempre me pedía no recreo quedar coa guitarra, que eu sempre na clase teño unha guitarra, sí. Me pedíame quedar ali e aprender a tocar un acorde e tal. Pois nada, un saúdo para ela e para todos os que coparticipamos neste podcast, que ao que lle desexamos moitos anos. E precisamente despois disto podedes ir a escoitar o podcast de Laura Marín, que nel tamén falamos de ti, así que así facemos o cruce. Pois nada, Richie, 1.000.000 de grazas e nada, despedímonos de vos ata o próximo episodio, así que moitas gracias e ata a próxima. Chao, chao. Chao. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez.